Moi bons días a todas. Son Susana López Abella, secretaria xeral de Igualdade, e vos quero dar a benvida hoxe aquí para este programa de tutorización que vamos a realizar o equipo da Secretaría Xeral de Igualdade e o equipo da Universidade de Santiago de Compostela Woman Emprende. Pero antes de inicialo, voulle dar os bons días tamén, aparte de a todas vos, se me permite, a miña querida Mar Lorenzo Moledo, vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servicios da Universidade. Baixo a súa vicerrectoría está ligado ao programa Woman Emprende e quería agradecerlle e que tamén lle puxerades polo menos medio rostro cas mascarillas, non podemos de outro xeito, pero poñerlle rostro á responsable de Woman Emprende o máximo nivel, que é a vicerreitora Mar Lorenzo. Así que moitísimas gracias, vicerreitora, por estar aquí nun encontro que como ben sabes, é tan importante para todas as que estamos ao outro lado da pantalla e, por suposto, as que estamos hoxe aquí. Ambos equipos que creo que formamos un gran equipo. Sí. Tes a palabra, vicerreitora. Moitísimas grazas, bons días a todas, moitísimo bons días, querida Susana. A verdade é que para nós este é un día sempre moi especial cando, temos a ocasión de visibilizar justamente o programa EMEGA, non? Eu creo que se hai algún programa que nos consideramos dende a Universidade como un programa que cumple todos os indicadores do que debe ser unha boa práctica, realmente ese é o programa EMEGA. Eu creo que o que facemos dende a Universidade de Santiago de Compostela, pilotados, motivadas, espoleadas pola Secretaría Xeral de Igualdade, é justamente poñer a disposición das mulleres dentro deste programa o que mellor sabemos facer e é poñer a disposición da sociedade o coñecemento que se xenera na universidade. Eu creo que esta forma de traballar entre a Administración Autonómica, neste caso a través da Secretaría Xeral e a Universidade de Santiago de Compostela, debería tamén ser un exemplo para o desenvolvemento de outros programas. Eu sempre comento coa Secretaría Xeral que esa marca das EMEGAS, esa é unha marca que nos realmente nos inclúe a todas as mulleres que, ademais, despois de unha etapa e que está sendo realmente dura para sacar adiante os seus proxectos, as súas iniciativas, esa capacidade que temos as mulleres de resiliencia, pero tamén de emprendemento, eu creo que, programas como que está impulsado en a Secretaría Xeral, en o que nós, basicamente, facemos esa titoría realmente é o que nos vai a permitir sair adiante e ir creando, ademais, un dos temas que máis me gusta deste programa é a creación de unha rede de apoio entre todas as mulleres, a Administración, a Secretaría Xeral e a Universidade de Santiago. Eu e Eva López, responsable do programa na universidade, eu creo que é a única forma de seguir avanzando e de seguir acadando maiores cotas de igualdade para unha sociedade máis cohesionada, máis xusta e máis democrática. Por lo tanto, nos estamos como universidade, como institución, falo tamén en nome do reitor, el coñece moi ben este programa, estamos moi contentas de poder participar e de poñer o noso grande area en este programa que eu creo que debería ser, ademais, un programa que debería ser copiado, se mo permiten, por outras institucións para poder seguir avanzando en este camiño. Así que moitísimas grazas, Secretaria Xeral, moitísimas grazas a Xunta de Galicia por partillar este magnífico programa que a Universidade de Santiago de Compostela. Moitas gracias, vicerreitora. Pola miña parte, todo o agradecemento, porque si ben é certo que o equipo da Secretaría Xeral da Igualdade, que encabeza Aurora Patiño Doval, con Rosona Allo como xefa de servicio e que todas coñecedes a esta
parte do equipo tan importante da Secretaría Xeral de Igualdade, si ben é certo que gracias á colaboración co Woman Emprende, con Eva López, con a Universidade de Santiago de Compostela, nomeadamente contigo, que estás empuxando tamén aí, a verdade é que conseguimos que este programa sexa algo máis que unha orden de convocatoria de axudas para o emprendemento femenino. Sempre pensábamos que tiña que ser algo máis. Fai nada conmemorábamos o 25 aniversario nada menos de creación do programa que o sacara adiante Manuela López Besteiro como conselleira de Muller, Emprego e Xuventude e sí é certo que si levamos 25 anos con distintas modificacións é gracias a que as mulleres emprendedoras que pasaron e sortearon moitísimos obstáculos, estuveron aí e vimos rostros de mulleres, vos vemos, que sirve para algo este programa. E ante a nosa preocupación de que, pois, a parte de recibir esa subvención non dera de salido adiante, hai que recoñecer que en moitas ocasións existe, o fracaso está aí, o risco do fracaso está aí, pero ben tutorizadas por parte da Universidade, por parte de Eva López, podemos conseguir efectivamente que calquer dúbida que teñades, calquer cuestión que teñades, a podamos resolver entre ambos os dous equipos. Eu creo firmemente que as administracións estamos para servir. Dende a Secretaría de Igualdade estamos para servir as mulleres que deciden dar o paso e pedir esta axuda e facer realidade pois, o soño de emprender ou moitas veces abocadas pola necesidade de emprender porque perderon o seu posto de traballo por calquer outra circunstancia. Sabemos a realidade que existe e o sabe a universidade. A universidade forma en valores, forma en coñecemento, pero é algo máis tamén. Eu o comprobei nestes últimos anos. Ademais de formar os meus fillos, a Universidade de Santiago de Compostela, algo do que me sinto moi orgullosa, sodes personas que vos preocupades non só polas rapazas e rapaces que están na comunidade universitaria, na vosa universidade, nos campus, sino que tamén vos preocupades polo que está ao alrededor. O que está ao alrededor, sexan universitarias ou non. E ese é o caso das Semegas, esa rede que conseguimos crear. Vamos a intentar fortalecer ano tras ano, non só a parte económica, que é moi importante, por suposto, sin duda, pero fortalecer o apoio a todas as mulleres. Comenzábamos con un programa a encamiñarse, no que estuvimos precisamente Eva López e eu, e algunhas das Semegas, pero queremos fortalecer todo aquilo que vos poda servir e apoiar e darvos pautas de fortalecemento, de empoderamento e crecemento dos vosos emprendementos e negocios. E nada máis, simplemente decir que a partir deste momento, Aurora Patiño Doval, a subdirectora xeral de Promoción da Igualdade da Secretaría, vai falar sobre a resolución das axudas do programa EMEGA 2021, ca documentación xustificativa necesaria da subvención e presentación do servicio de información e o asesoramento. Posteriormente tamén ao mesmo tempo tamén está Rosana Allo Lago, que, como decía antes, será xefa de servicio. E Eva López Barrio, que é por parte da Universidade, do programa Woman Emprende da Universidade, como digo, de Santiago de Compostela, que ademais tedes outros programas, non vou poder resistir, como Innovatia 8.0 e outros programas no que sodes un referente e gracias a profesionales do tamaño, da calidade humana, da calidade profesional de Eva López. A verdade é que, perdonádeme, pero o comprobaredes. Vades a comprobar, ahora que iniciades este proceso de EMEGA cos vosos negocios, vades a comprobar o equipo humano que existe tanto na Secretaría Xeral de Igualdade como na Universidade de Santiago de Compostela para o programa EMEGA. Así que moitísimas gracias, bons días, benvidas a esta rede EMEGA, moito ánimo, moita sorte e, sobre todo, nunca deixedes de levantar o teléfono e preguntar tanto o equipo da Secretaría como o equipo Woman Emprende da Universidade de Santiago de Compostela ante calquer dúda. Estamos para eso e o decimos en primeira persona a vicerreitora e eu mesma como secretaria xeral, pero as nosas compañeiras, as nosas colaboradoras vades ver que é para o que estamos. Nos preocupa sacar a orde de subvención,
nos preocupa todo o traxecto, que cada ano a Consellería de Facenda nos dé máis fondos, fondos que son europeos dende fai 25 años, pero máis nos preocupa que vos cheguedes a bon porto e que crezcan as vosas, como temos caso de éxitos, importantes casos de éxito, algún, non vamos a decir que non, algún fracaso hai, pero bueno, o importante, sin duda, é iniciar ese camino de aprendizaxe e calquer obstáculo, por favor, solicitamos encarecidamente, tanto a vicerreitora como eu e posteriormente Rosana, Aurora e Eva, o digo así porque as estou vendo enfrente, isto de non poder ver rostros é un pouco complexo. Vades ver que efectivamente é así. Así que moi bons días e gracias por estar ao outro lado e nada, o que queremos é solventar todas as dificultades que podades ter para saltar esos problemas burocráticos. Exacto. Que tamén son unha parte da administración o tratarse de fondos públicos e, por suposto, todos temos que dar conta deses fondos públicos. Por iso é tan necesario esta xornada de tutorización de hoxe. Nada máis e moitas gracias. Pois nada, logo da presentación da Secretaria Xeral de Igualdade, Susana López Abella, e da Vicerreitora da Universidade de Santiago de Compostela, Mar Moledo, imos dar paso a unha pequena presentación, pero xa enseguida vamos á parte principal, a parte máis importante, que é cando se van a formular pola vosa parte as dúbidas, as cuestións que necesitedes. Eu son Aurora Patiño, traballo na Subdirección Xeral de Promoción da Igualdade. Soamente quería dar unhas pequenas pinceladas, o máis breve posible, de por que na Secretaría Xeral de Igualdade se sigue facendo ano tras ano, como decía Susana López Abella, xa se cumpriron 25 anos desta axuda, que foi cambiando ao longo do tempo. E, sobre todo, queremos dicir que sigue en vigor a necesidade e a oportunidade, e, sobre todo, para dar empoderamento e posibilidades ás mulleres, porque aínda hai feitos diferenciais, aínda se producen e se coñecen fendas de xénero, sobre todo no ámbito laboral, no ámbito da conciliación e noutros ámbitos. Entón, sigue en vigor a necesidade de facer unha aposta polo emprendemento feminino e para aquelas mulleres que teñan unha idea de negocio para dar unha axuda económica, pero tamén, como estamos aquí hoxe, para dar esa axuda que é intangible, pero é tan importante, que é o proceso de acompañamento, de tutorización, de asesoría, e, sobre todo, o que estamos intentando facer, e máis, dende o ano 2020, pola pandemia da COVID, estivemos facendo todo o posible para, na medida que se pode no ámbito administrativo, facer as adaptacións, os cambios, as modificacións da propia resolución das bases reguladoras da convocatoria, para que sexa o menos negativo o efecto da pandemia nos emprendementos xa realizados de mulleres emprendedoras de anos anteriores e, sobre todo, a posibilidade sempre de mellorar os emprendamentos de cada unha das convocatorias. Uno dos cambios principais que se foron facendo a partir deste momento da pandemia foi precisamente minorar a obrigatoriedade do período de permanencia das actividades dos negocios. A Comisión Europea, cando se fai a programación de fondos europeos, que isto estaba financiado co período 2014-2020, unha das cuestións que sempre pedía era que fixéramos apoios a proxectos consolidados no tempo, que foran estables, e desa forma se obrigaba a que houbera un prazo de permanencia logo do inicio da subvención de 2 anos. Pois ben, unha das cousas que se cambiou un pouco a partir do ano 2020, pero con efectos retroactivos, modificamos as bases reguladoras dos anos 2018 e 2019 para que non houbera pérdidas para esas mulleres que tiveran axuda e que non tiveran que reintegralas en casi ningún caso. Outra das cuestións que vimos que era moi importante modificar era apostar pola línea activa, que realmente nos estaba parecendo que era a solución para esos emprendementos xa realizados anos atrás, pero que, sin embargo, necesitaban ese relanzamento, esa axuda nunha crise provocada pola pandemia tan importante. Entón, eses serían como os grandes cambios que estivemos facendo estes anos, pero, sobre todo, isto que comentaba tanto Susana como Mar Moledo,
a secretaria xeral de Igualdade, a vicerreitora, e que comentamos sempre no equipo de Eva López Barrio, Rosana, o compañeiro José Manuel e Marisa Illanes e máis eu, e é que rodear a convocatoria de axudas de outras actuacións que lle chamamos complementarias, pero que lle dan máis valor, como pode ser a extensión ao 100% das titorizacións de todas as emprendedoras e megas que teñen esa posibilidade, que antes non era así, e, sobre todo, por exemplo, actuacións complementarias como pode ser a realización, a celebración de un encontro anual de emprendedoras e mega que, ademais de dar conta de boas prácticas, de falar, de compartir cuestións e de mostrar moitas de vos os vosos produtos a través de unha especie de exhibición ou exposición de stands, tamén hai unha parte de formación. Tamén estamos intentando facer outras actividades complementarias, como comentaba agora a Susana López Abella, como ese proxecto encamiñarse. Entón, xunto con todas estas cuestións que son o que é tansible a propia convocatoria de axudas e o intansible, agora somente me queda dicirvos que outra das cuestións que estamos intentando sempre é intentar dotar de máis crédito, de máis importe, de que o volumen económico para poder conceder máis axudas e máis apoios a todas as mulleres emprendedoras ano tras ano, dende fai varios anos, está crecendo. Así, no ano 2021, logramos un importe de 3.267.000, que respecto aos 2.124.000 do ano 2020, que xa a súa vez crecera moito con respecto ao ano anterior, supuso ese incremento do 54%. Para o ano 2022 xa temos previsto nos orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia un importe de máis de 4 millóns. Entón, sí que queremos ano tras ano reforzar todos os aspectos puramente económicos, pero tamén esos outros aspectos que dan lugar a que o emprendemento sexa máis sólido e que tedes unhas redes, unha confianza e un asesoramento. Outra das pequenas cousas que cambiamos este ano é que, así como incrementamos o volumen total de recursos, o que fixemos foi incrementar en 2.000 euros cada unha das axudas das tres liñas principais de Mega, que son a Emprende, a Activa e a liña ITEF para o desenvolvemento de proxectos no ámbito tecnolóxico e da innovación. Entón, así facemos como maior reforzo para que sexan máis viables e con maior cuantía económica. Así, por exemplo, na liña Emprende, a axuda de menor importe, que é cando só e exclusivamente hai un negocio promovido pola emprendedora sin contratar a ninguna muller, é de 10.000 euros a axuda. Cando é de Activa, o importe menor da cuantía son 8.000, e cando é o ITEF, o importe menor ascende a 18.000 euros. Os outros importes, dependendo do número de empregos que se creen, van subindo, pasando, por exemplo, ao máximo de 22.000 euros de 4 ou máis empregos na liña Emprende, ou, por exemplo, o máximo de 4 ou máis empregos na liña ITEF, que son 42.000 euros. E outra das cuestións, pero esta é unha cuestión menor, é que vimos ano tras ano que a liña Innova por si soa non tiña suficiente demanda, non estaba suficientemente solicitada, e a incorporamos dentro do que a liña ITEF. Creemos que concentrar os recursos en liñas potentes e potenciar máis a ITEF era algo moi positivo para vos. E, finalmente, quería comentarvos, e xa paso ao importante, que os resultados desta convocatoria, que, como xa dixemos, supuso un incremento do importe económico moi elevado, pasando dos 2.120.000 do ano pasado aos 3.200.000 deste ano, temos como un resumo das axudas concedidas deste ano, que sodes moitas de vos. Aquí temos un total de 234 axudas concedidas, que destas 234, unha das características que estamos vendo a raíz da COVID é que
Moitas son da liña activa, son unha segunda oportunidade a moitos emprendementos realizados en anos atrás e que precisan esa axuda nova, vale? Entón, a liña activa chegou destas 234 a ter 95 concesións, que supón máis dun 40%, cando en todo o período esta porcentaxe da liña activa moi anterior á crise era moito máis baixa. De novos empreendementos temos un total de 135 axudas que se corresponden case co 60% das concesións e este ano tivemos 4 emprendementos no ámbito da innovación e da tecnoloxía que supoñen case un 2% con respecto do total. Creo que neste momento tamén é moi importante dicir que aparte destas 3 liñas principais hai unha liña complementaria de cara a mellorar a conciliación e a corresponsabilidade que se chama Concilia e que a súa vez se divide en Concilia promotoras, cando se trata de promotoras que teñan fillos ou fillas menores de 3 anos, ou a Concilia acordo ou a Concilia teletraballo. Entón, a maiores destas axudas temos un total de concesións a emprendementos de mulleres de 43 axudas de Concilia. Outra das cuestións máis importantes é que estamos promovendo negocios, pero sobre todo estamos subvencionando e promovendo a creación de postos de traballo de mulleres e neste caso tamén o mantemento de postos de traballo xa existentes cando se trata da liña activa. No total deste ano tivemos un total de 158 empregos novos por conta propia, 114 empregos novos de conta allea, emprendedoras que ides contratar ou xa tedes contratado a mulleres para o voso negocio. Eso supón un total de 272 novos empregos e no que se refire á liña activa hai un total de 124 postos de traballo por conta allea que se manteñen e logo hai un mantemento por conta propia de 116 empregos, o que dá un total entre empregos creados e empregos mantidos de 512 empregos. Eu creo que con estes datos, que é unha pincelada do que é a resolución da convocatoria deste ano, polo de agora creo que é suficiente porque o máis importante aquí é o que van falar a miña compañeira Rosana Llolago, a xefa do servicio, que é a que tivo o peso de toda a revisión da documentación, que me quedou por dicir unha cousa moi importante. Nos estamos facendo posible cada ano por incrementar o importe, por mellorar e flexibilizar e adaptar a base reguladora, a resolución das bases reguladoras da convocatoria, pero sobre todo estamos vendo que sí que é unha cuestión moi demandada por vos. Este ano as solicitudes creceron de forma exponencial. Pasamos, o ano pasado houbo 551 solicitudes pola vosa parte, polas emprendedoras e Mega, e este ano tivemos máis de 3 veces ese importe porque tivemos 1.552 solicitudes e foi moi complexo facer toda a revisión, toda a análise e lograr en prazo facer as concesións. Por eso tamén tivemos que sacar unha adaptación, unha modificación do período que vos damos, que precisamente por eso estamos hoxe aquí, para explicarvos, para que presentedes toda a documentación justificativa. Tiñamos posto na resolución inicial que era no mes de novembro, xa tería pasado esa data, e agora ampliamos ese prazo, por eso estamos hoxe aquí, oxalá que teñamos todas tempo, ata o 10 de decembro. Eu creo que polo de agora, de verdade, que o máis importante é o que van dicir elas. Rosana Llolago, a miña compañeira, xefa do Servizo de Fomento e Promoción da Igualdade, e Eva López Barrio, a directora do programa Women Emprende da Universidade de Santiago. Grazas e disculpade se me estendín moito. Grazas. Moitas gracias, Aurora. Bueno, é un placer. O primeiro de todo, agradecerlle á Secretaría Xeral de Igualdade que podamos traballar así en equipo,
porque con vos é ben doado, proveitoso e de aprendizaxe. Saludar a todas as emprendedoras que estades aí ao outro lado da cámara, que vos fomos mandando correos electrónicos por a parte tamén da Secretaría Xeral de Igualdade, por a parte da Universidade de Santiago, anunciando este evento informativo. Vos mandábamos os enlaces, vemos que estades a maioría xa conectadas, iso tamén é unha noraboa, porque aproveitar este momento para cubrir da forma axeitada toda esa documentación e sinalar neste aspecto que a verdade, como observadora desde a universidade, é un luxo esta subvención. O primeiro de todo, bueno, porque é unha subvención que se reparte por todo Galicia, por as mulleres de Galicia, e que vai xerminando distintos empreendementos, e por outro lado, porque o equipo técnico que traballa na Secretaría Xeral de Igualdade ten interés especial en que as cousas cheguen de forma correcta, que cubrades ben a documentación, que realmente esa axuda se consolide no tempo. E iso non ocorre con moitas outras axudas, o mellor de máis importe ou de menos, pero que che dan a subvención e quedas aí un pouco abocada. E neste caso, pois temos un equipo, unhas persoas excepcionales que lle dedican moitísimo tempo de traballo. Ahora a súa directora acaba de dar datos de cantidade de expedientes que recibiron, no período de verán tamén, as horas que lle dedicaron de traballo, elas non van decir, pero creo que a min que sí que me corresponde decilo, que hai un esforzo grandísimo para que as axudas cheguen e cheguen da forma correcta, é un equipo de profesionais de primeiro nivel, millores persoas. Bueno, pois unha vez feita esta introducción, do que se trata hoxe é de que coñezamos un pouco en que consiste este acompañamento e tamén cubrir da forma axeitada antes do de decembro, ter as cousas, os papeles ben entregados, verdad, Rosana? Sí, Eso. fundamental. Bueno, a xornada de hoxe é a presentación da convocatoria, un pouco este programa de acompañamento e asesoramento, esta parte de como presentar a documentación, que penso que é a parte central que Rosana nos vai explicar, unha vez antes da unha parte final formativa, teredes tempo para trasladar a través de un chat as vosas preguntas, que temos aquí un compañeiro que se chama Octavio, tamén un emprendedor, que nos dará traslado das preguntas que vayades facendo, e non vos cortedes, vamos, ainda que isto é así como moi difícil, falar a unha cámara, non é o mesmo que estar presencialmente, que as máscaras, todos son dificultades, pero o importante tamén son os contidos da reunión de hoxe. E tamén nos dá a oportunidade de que non vos despracedes desde os vosos postos de traballo e que podades ir combinando atender os vosos negocios, que é realmente importante, de paso, pois tamén coñecer as persoas que moveron os expedientes e preguntar esas cuestións que ás veces damos por supostas e as facemos mal. Entonces sí que penso que hai que prestar certa atención a esta sesión. A ver, vamos... bueno, como decía Aurora, esta axuda que solicitastedes no seu momento, non vos vamos parar máis aquí. Algúnas pedistedes a axuda Emprende para inicio de actividade, outras Activa, outras ITEF, e hoxe toca falar deste acompañamento, deste asesoramento, desta tutorización que facemos tamén por parte da Universidade de Santiago de Compostela. Ahora xa tedes o noso teléfono, o noso correo electrónico, vía que estabades chamando, ahora claro, estamos aquí en directo, non vamos a poder atender, pero agardamos que vos teñades conectado con facilidade e que, bueno, que sexa o inicio deste acompañamento. Pero hoxe realmente imos cubrir esta parte do expediente. Aínda así aproveitamos esta oportunidade para que coñezades a Universidade, vistedes a Vicerrectora de Igualdade, Comunicación e Servicios, pero aparte deso, a Universidade de Santiago de Compostela ten unha longa trayectoria en temas de emprendemento. É dicir, xa fai máis de 20 anos que a nosa comunidade universitaria lle dotamos de ferramentas e de servicios para atender o emprendemento. É dicir, que a universidade é docente, e así ten que selo, así a concebimos e a coñecemos como unha universidade nas aulas, onde aprendemos coñecemento, tecnoloxía. A parte está a parte de investigación, non se contempla unha universidade docente sen unha universidade investigadora, porque ten que ter esos vasos comunicantes. Nós traballamos na terceira parte da universidade, que é na transferencia. A transferencia que consiste en que o que ocorre dentro da universidade, na Casa do Saber, que
se transfira, que se poña ao servicio da sociedade. Porque non ten sentido que o que ali aprendemos, compartimos, investigamos, desenvolvemos, que quede dentro da universidade, dentro das tesis, dentro dos artigos. Eso non tería sentido se non se pon ao servicio da sociedade. A parte, é unha obrigación das universidades, xa que invertides nelas, tamén devolver eso á sociedade. E se hai novos avances, coñecementos, se hai novas tecnoloxías, bueno, ahora que a crise COVID aprendemos moito isto da transferencia, porque o tema da vacina pois nos acercou moito a isto. Non tería sentido que un grupo de investigación desenvolvera melloras nunha vacina se iso non se trasladara neste momento que pasamos a poder vacinarnos e soportar esta situación sanitaria que nos está rodeando. Eso é transferencia. Pero transferencia tamén son outros coñecementos, como os que podemos adquirir en temas de emprendemento femenino, e, sobre todo, que a nosa comunidade universitaria, as alumnas e alumnos, tamén poden ter interese en crear empresas. E iso tamén temos que atendelo. En esta aprendizaxe de creación de empresas de base científica, poñemos o noso coñecemento ao servicio das todas as EMEGAs, promotoras EMEGAS e da Secretaría Xeral de Igualdade, para se temos uns procedementos de traballo e se o emprendemento se ten que facer dunha maneira, e sobre todo nestes tempos tan cambiantes, pois que o coñecemento da universidade pois se poña a vosa disposición. Concretamente, dentro de Woman Emprende, traballamos a especificidade do emprendemento das mulleres. E por eso, na última parte da sesión de hoxe, despois de que Rosana e Aurora nos expliquen ben como se cubren todos os anexos, falaremos un pouco de que emprender e como as mulleres emprendemos e tamén como as oportunidades que nos dá o feito de ser mulleres e montar empresas, porque tamén o é. Entonces, bueno, pois esta breve introdución, xa para non quitarvos máis tempo, darlle o paso a Rosana, falar de que hoxe estades aí xente da liña, mulleres que solicitaste desa liña Emprende para inicio de actividade, outras a liña activa para reactivar as vosas empresas, que hai moitas solicitudes, tamén estades as da liña ITEF, as de base máis tecnolóxica, de carácter máis innovador, científico, e, por outro lado, complementaria a todas estas axudas, a liña Concilia. Bueno, estas son preguntas que ibades facendo estes días cando vos mandábamos correos electrónicos, cales son compatibles, cales son incompatibles. Bueno, as liñas entre elas son incompatibles, son compatibles ca liña Concilia, pero sí que hai incompatibilidade como pon aí, que as axudas dos programas de promoción do emprego autónomo. Seguro que despois xa facedes esas preguntas, porque moitas de vos solicitastedes a axuda de autónomas e ao mesmo tempo a axuda EMEGA e tuvestedes que decidir e vos decidistedes por EMEGA. Entonces, claro, hai que renunciar. Entonces, estas cousas son importantes. O tema das compatibilidades e das incompatibilidades. Bueno, a Aurora, a subdirectora, xa falou das cuantías, non nos vamos a parar aquí, que se incrementaron en este ano porque se incrementou o importe. E un tema importante é o prazo do 10 de decembro de 2000 para presentar a documentación. Entonces, se vos parece ben, e tamén xa hai, se queredes ir introducindo preguntas no chat, pero penso que é mellor, xa hai 4, nos está contando Octavio, non sei se é mellor deixalas po final todas xuntas. Se vos parece, despois vamos respondendo todas con calma. Ningunha pregunta é mala, ningunha pregunta é tonta. É dicir, facede todas as preguntas que consideredes, porque o peor é quedar ca dúda. E aparte aquí estamos personas absolutamente normales, que estamos a vos, bueno, esperemos ser normales, verdad? Vamos a quitar un pouco de ferro ao asunto, que estamos a vosa disposición. Tanto o equipo da Aurora como na Universidade de Santiago podes chamarnos mandando os correos. Bueno, tendemos como podemos tamén, porque a carga de traballo é grande, pero hai que quedarse con esta data que me penso que é ben importante. E se lle parece ben a Rosana, empezamos cos anexos que hai que cubrir, porque tamén é o motivo que nos une hoxe aquí. Ir vendo ben eses anexos, ir facendo as preguntas, bueno, pois... E tamén tedes a suerte de coñecer as persoas que revisaron os vosos expedientes. Tamén poñerlle cara a xente que traballa e que traballa moitas horas e con altísima calidade, Rosana e o equipo todo da Aurora, e vede tamén o interés e o coñecemento que ten, que é moito, e a verdade é que é moi agradable traballar ao seu lado. Entonces, documentación a presentar artículo 21.2, o anexo 5, solicitude de pagamento. Rosana. Hola, bons días.
A ver, en primeiro lugar, o 10 de decembro non só é a data, teño que mirar para ali, non? Sí. Non só é a data límite para presentar a documentación xustificativa, tamén é a data límite para realizar as contratacións que vos comprometestedes a crear. O sea, se vos na fase de solicitude dixéstedes que ibades a contratar a unha muller para un posto de traballo ou a dúas, o sea, o 10 de decembro é o último día que tendes para dalas de alta na Seguridade Social, para realizar as contratacións. Eso é fundamental. Rosana, Dime. aquí algunha xente preguntaba, claro, que tiñan previsto contratar a muller de repente non quere seguir ou cambiou. Claro, Sí, esa a ver, problemática de que claro, tú contratas con un perfil e esa persona de repente cambia. o perfil. Eso é mellor que non lo poñan en coñecemento, porque pode supoñer que se baixen os puntos, a puntuación, e ao mellor corre o risco de perder a axuda, porque este ano, cas 1500 e pico solicitudes que tivemos, foi necesario acadar 25 puntos como mínimo para poder acceder á axuda. Ao mellor, se vos na fase de solicitude puxéstedes que ibades a contratar a unha muller desempregada maior de 45 anos, se agora non facedes o da contratación, nese perfil, perderíades ao mellor 3 puntos que son fundamentais para continuar coa axuda. Que pasa? Tamén aí somos un pouco flexibles. Si dixéstedes que iba a ser unha muller desempregada maior de 45, pero finalmente unha muller desempregada menor de 30, non pasa nada. Ou unha muller con discapacidade. O importante é que reúna unha das circunstancias que están establecidas no artigo 17.1.3. Vale? Pero tendo en conta que ao mellor eses 3 puntos son fundamentais para ter dereito á axuda. Bueno, pero eu creo que se entende, non? Sí. Entón é mellor, no caso de que teñades algún tipo de problemática, é mellor que non lo comuniquedes, porque miramos a situación concreta do vosso expediente, o que suporía perder ao mellor esos 3 puntos, e quedaríades dentro ou non, entón é mellor que nos chamedes por teléfono e o miramos. Vale. Bueno, respecto dos anexos, a documentación xustificativa está relacionada no artigo 21.2 das bases reguladoras. A ver, o primeiro é o anexo 5, a solicitude de pagamento. A ver, antes de nada, un fallo que se comete moi a menudo. Os anexos téndelos que cubrir, guardar, unha vez que están cubertos, e despois, se os asinades electrónicamente, tendes que asinar ese arquivo que tendes guardado, porque moitas veces recibimos os anexos que están asinados electrónicamente, pero que non conteñen datos, están baleiros, e iso é porque non os guardades antes de asinalos. Tamén vale que os asinedes manualmente e os escaneedes e os subades á sede electrónica. Pero se os ides asinar electrónicamente, co certificado digital, tende moito cuidado, asegurádevos que o anexo que subides á sede efectivamente está cuberto, ten datos e que está asinado electrónicamente. E tendelos que asinar antes de subilos á sede. Vale? Bueno, a solicitude de pagamento, que é o anexo 5, despois o anexo 3, que é a declaración de axudas actualizadas, e neste caso, as beneficiarias que sodes sociedades civís, comunidades de ben ou entidades en personalidade xurídica, tendes que presentar o anexo 3 correspondente á sociedade civil ou á comunidade de bens ou a entidades en personalidade xurídica, pero a maiores tendes que presentar un anexo 3 por cada unha das socias, a título individual das socias, vale? Despois, se o que se subvencionan, ademais dos vosos postos, son postos por conta allea, tendes que presentar o anexo 6, e aí é onde relacionades, poñedes o nome e apelidos das traballadoras por conta allea que contratades, vale? Teríades que presentar desas traballadoras tamén a resolución sobre o recoñecemento de alta no réxime da Seguridade Social, a copia do contrato de traballo, vale? No caso de que, o que vos comentaba antes, no caso de que algunha desas traballadoras por conta propia vos na fase de solicitude puxéstedes que iba a ser desempregada maior de 45 ou desempregada menor de 30, tendes que para acreditar isto, tendes que presentar o informe de vida laboral da propia traballadora, para que nós poidamos ver
tanto a data de nacemento como que efectivamente non tiña ocupación antes de que fora contratada por vos, vale? Se é unha persoa con discapacidade, pois hai que presentar a certificación do grao de discapacidade. Tamén, no caso de ter traballadoras por conta allea, tamén tendes que presentar a copia da inscripción da empresa na Seguridade Social. Isto chámase chámase resolución de inscripción do empresario no sistema da Seguridade Social. Despois, para as beneficiarias da liña activa, tendes que presentar o informe de vida laboral do Código de Cotización da empresa, no que vexamos que están aí encadradas as traballadoras que se están imputando á subvención do EMEGA. No caso da liña ITEF, no caso de non telo presentado anteriormente, un breve currículo da persoa traballadora por conta allea que se compromete a contratar. Despois, as que tendes concedida a axuda concilia persoas traballadoras na modalidade de acordo de conciliación, no caso de non telo presentado antes, tendes que presentar agora o acordo de conciliación asinado por vos, polas promotoras, pola empresaria e por todo o persoal da empresa, independentemente dos postos de traballo que se subvencionen co EMEGA. Se vos tendes 5 traballadoras e traballadores, pero para a axuda EMEGA só tendes a 2 traballadoras, o acordo ten que estar asinado polos 5, é para a totalidade do cadro do persoal da empresa, vale? E despois, no caso da liña Concilia, acordo de teletraballo, pois tendes que presentar o acordo de teletraballo asinado individualmente con cada un das traballadoras cos que asinades ese acordo, vale? Despois, isto é importantísimo, tendes que mandar unhas fotos, capturas de pantalla ou algo onde se vexa que tendes exposto o cartel informativo de que o vosso negocio está financiado polo Fondo Social Europeo. Na página web da Secretaría Xeral de Igualdade tendes ali un modeliño, ven a ser algo así, pero non é este. Este sería axudas, non é o EMEGA este, pero bueno, nese formato, en formato A3, e na página web da Secretaría Xeral de Igualdade está ali o modelo que tendes que ter exposto de cara ao público, que se vexa ben, vale? Mandar fotos de que o tendes exposto. E recórdovos que o cartel o tendes que ter exposto durante os 18 meses que estades vinculadas á axuda, vale? Rosana, e aquí empezan co tema das redes sociais. Seguro que vai ser unha pregunta. Onde poño os logos, nas redes sociais, no Twitter, no Instagram, no Facebook? No, a ver, no Fondo Social Europeo, na guía de comunicación fala de páxinas web. Na páxina web. Se non tendes páxina web, pois nada, se en redes sociais queredes poñer, non fai falta que poñades o logo, obviamente, pero poñer, pois, somos beneficiarias da axuda EMEGA que está financiada polo Fondo Social Europeo. Unha mención así estaría ben, vale, de cara a darlle maior publicidade. Despois, por outro lado, tendes que presentar o que lle chamamos as follas individualizadas de recollida de datos, tanto das vosas, das promotoras, como das traballadoras por conta allea que se subvencionan, vale? Unha folla de indicadores onde tendes que contestar a preguntas de cal era a vosa situación laboral, a vosa formación, son uns indicadores que son de obrigado recollida polo Fondo Social Europeo. É fundamental e teñen que vir asinadas a vosa folla asinada por vos e a de cada traballadora, pois, por cada traballadora, vale? E despois, no caso de que, por exemplo, algunha das traballadoras por conta allea vos dixérades que tiña discapacidade, se queredes que nós realicemos automáticamente a consulta do certificado do grau de discapacidade, teríades que presentar o anexo 6 bis, no que aí a traballadora por conta allea nos autoriza a que nos consultemos, fagamos esa consulta. Se non, tendes que presentar vos esa certificación. E pola miña parte, creo que relacionei todo, non sei se fun moi rápida. Porque alguna xente quere, o anticipo. O anticipo, sí, espera. Porque houve moitas preguntas que se así. Antes de que se me olvide, quería falar do tema das compatibilidades e das incompatibilidades. A ver, para todas vos, sexades da liña ITEF, da liña activa, da liña Emprende,
se tendes concedidas outras axudas pola contratación, non son compatibles coa EMEGA. O sea, a mesma traballadora non pode estar subvencionada por distintos sitios. Falamos tanto das axudas á contratación que ten a propia Consellería de Emprego e Igualdade, hai axudas das distintas deputacións que tamén son para ampliación ou mantemento do cadro de persoal, son incompatibles. O seja, que se tendes solicitadas esas axudas polas mesmas traballadoras que nos ides a imputar, tendes que ou poñelo en coñecemento noso ou renunciar a esa axuda e acreditarnos a nós que tendes renunciado a esa axuda. O que non pode ser é que a mesma traballadora estea subvencionada por dúas vías distintas. Despois, respecto para a Emprende e para a SITEF, o EMEGA é incompatible coas axudas de promoción de emprego autónomo da Consellería de Emprego e Igualdade. O seja, nestes momentos creo que están empezando a resolver esas axudas e ao mellor nestes días vos chega a notificación de que sodes beneficiarias desa outra axuda, que sepades que é incompatible. Entón, ou renunciades ao EMEGA ou renunciades á axuda de promoción de emprego autónomo, vale? Tendes que valoralo. Pero en todo caso, se renunciades a de emprego autónomo, tendesnos que acreditar a nós que tedes renunciado a esa axuda incompatible, vale? Falamos do... O anticipo. Do Sí, anexo 4. claro. Para cobrar o anticipo tendes que presentar o anexo 4, xa vos digo, ben cuberto e ben asinado. Entón, nós esta semana vamos a empezar a tramitar o pago do anticipo, que eu supoño que se fará a transferencia ao largo deste mes, bueno, no que queda de ano, vale? O pago do anticipo é o que menos traballo nos dá, digamos, porque só é examinar un documento. Despois a documentación xustificativa xa nos leva máis tempo, porque xa temos que comprobar contratos de traballo, máis anexos, bueno, entón o anticipo, pois esta semana, xa vos digo, empezamos a tramitar para que o cobredes canto antes. Eso sí, a todas aquelas que na resolución de concesión xa se vos puxo que tiñades que renunciar por exemplo, hai dous casos de que tendes concedida a axuda da Secretaría Xeral de Emigración por autoemprego, esa axuda é incompatible coa EMEGA. Nese caso, non imos aínda que solicitedes o anticipo, non imos a realizar o pago do anticipo mentres non nos acreditedes que tendes renunciado e devolto esa axuda, vale? Non se me ocorre... Eu penso que era mellor xa pasar... Contestar as preguntas, sí. Contestar as preguntas, entón son mellor que as preguntas xa se vai Sí, animando sí. un pouco a cosa. Bueno, pues vamos a ver que Están ali, non? está no chat, sí. Igual algunha xa está... Pero bueno, podemos repasar que Sí. tampouco ben mal, non? Alma López pregunta: no meu caso, a concesión da axuda está condicionada á renuncia á subvención dirixida a emigrantes retornados que me fora concedida. Como debo proceder para renunciar e devolver a mencionada subvención? Pois mira, en tal caso tens que poñerte en contacto coa Secretaría Xeral de Emigración, pero eu penso que a través da sede electrónica no procedemento, nese procedemento vas a ter unha opción que sexa desistencia e renuncia. Si tes percibida xa esa axuda, pois é mellor que fales co persoal da Secretaría Xeral de Emigración e que che digan como tes que facer para reintegrar. E unha vez que teñas presentado o documento no que dis que renuncias a esa axuda, o documento bancario que acredite que tes devolto esa axuda, pois esa documentación tela que subir na sede electrónica o expediente do EMEGA, vale? Pero para devolver esa axuda e para renunciar é mellor que te poñas en contacto coa Secretaría Xeral de Emigración, que foron eles quen che concederon. Lucía Penedo pregunta: gustaríame facer unha consulta. Esta axuda é compatible coas axudas líder do PDR de Galicia 2014-2020? Na convocatoria non ven moi claro. A ver, tería que ver exactamente as bases reguladoras do líder, pero bueno, eu creo que en principio que sí é compatible, porque o líder financia investimentos, non financia postos de traballo, como é o EMEGA.
Pero en tal caso tería que ver exactamente as bases reguladoras do líder para ver o que poñen, vale? Entón tamén, se queres, ou chamas por teléfono á Secretaría Xeral de Igualdade ou mandas un correo electrónico dicíndome que procedemento é, pero eu creo que sí que vai a ser compatible. Pero vamos, non te podo asegurar ao 100% se non vexo as bases reguladoras. Rosana, moitas mulleres falando de investimento confunden un pouco e preguntan sobre as facturas, sobre teñen que justificar as Pero inversións. no, a ver, na liña, o problema supoño que será na liña activa, non? Sí, Que na a liña liña activa, claro, vos sodes beneficiarias da liña activa porque presentáchedes un proxecto de reactivación ou mellora. Entón, sí que tendes que facer ese proxecto de reactivación ou mellora. Que pasa? Si vos dixéstedes que ibades a gastar 6.000 euros no proxecto de reactivación ou mellora e ao final gastades 1.500, non pasa nada. O importante é que fagades algo do que puxéstedes no plan de negocio. Nós, na fase de xustificación do EMEGA, non se exixe que presentedes facturas nin nada diso, vale? O problema pode vir se nun futuro sodes auditadas, o voso expediente cae nunha auditoría. Entón, probablemente vayan polo voso negocio e digan, bueno, usted, que fixo deste plan de reactivación? Pois hai que ter algo feito. Eu non digo que gastedes o que puxastedes no plan de negocio probablemente foi unha estimación, pero algo hai que facer dese plan de reactivación. É que algunhas pensaban que antes de decembro, incluso antes do 10, que tiñan que xa ter feito a reactivación do negocio. Non é preciso que o 10 de decembro teñades todo completado, vale? Elvi pregunta, si non se pide el anticipo de la ayuda, ¿en qué momento se ingresa? A axuda, pois non sei, dependerá do que nos dé a tempo a revisar a documentación. A documentación vais a revisar por orde de entrada da documentación xustificativa, vale? Vamos a seguir ese riguroso orde de, pois, a que presentou hoxe, vais a revisar antes a documentación da persoa que presentou hoxe a documentación xustificativa que a que presentou mañá. Non vai por orde de expediente, nin por cuantía, entón depende, a ver, son 234 axudas e, bueno, que leva o seu tempo revisar. E que estea ben presentada a documentación, obviamente, porque se temos que facer un requerimento de documentación, pois xa se alarga máis tamén. É recomendable pedir o anticipo? Sí, pero bueno, que teñan en conta o tema das incompatibilidades. Claro, pedilo da forma axeitada. Pedilo da forma axeitada, porque, claro, nós tamén cruzamos datos coa Consellería de Emprego e Igualdade. Sabemos que quenes teñen solicitadas as axudas á contratación polo mesmo posto de traballo, entón, ante calquera dúbida, non se vai a facer un pago se non queda acreditado que non... Bueno, é normal, non? Claro. O posto de traballo non pode vir. Que non haxa incompatibilidade de axudas, tendo en conta ademais que estas axudas están financiadas polo Fondo Social Europeo. Son axudas que se examinan, vamos, con lupa. Desde logo non vamos a poñer en risco despois que dentro de ano e medio nos digan pois esta beneficiaria ten percibido axuda polo mesmo posto de traballo de a Consellería tal ou da Deputación da Coruña ou da Deputación de Ourense. Entón, nese sentido que somos, a ver, limitámonos a seguir a cumplir o que di o regulamento da Lei de Subvencións de Galicia, o sea, e as nosas propias bases reguladoras. Non queremos poñer en risco despois, incluso para vos é mellor tamén, porque imaginadevos dentro de ano e medio unha auditoría e que ao mellor teñades que devolver despois a axuda, cando xa a axuda tendes gastada. Entón, mellor que o falemos, mellor que o falemos e ver, vale. Non sei se... En todo caso, todos os anos estábamos intentando facer os pagamentos antes de rematar o exercicio actual. Este ano, a verdade é que vai a ser moito máis complexo que se podan facer
todos aqueles pagamentos das persoas que non pediran os anticipos antes do final deste ano, máis que nada por todas as dificultades e sobre todo porque o prazo remata este de decembro e o tempo material para examinar toda a documentación e que no mellor dos casos estea todo ben é moi breve. En todo caso, imos facer o posible para que nos vindeiros meses, canto antes, sempre se fai un esforzo, un insente esforzo de que todas as propostas de pagamento dende a Secretaría Xeral de Igualdade a Tesouro se fagan no menor tempo posible. Somos conscientes, coñecedoras, de que esa achega económica é vital, está desesperándoa porque tedes esa beneficio de tela, xa que saíche desconcedidas e imos facer o posible para que estea canto antes. Temos dúas preguntas que son moi parecidas. Como hacer para renunciar a la subvención para empleo autónomo? Pois eu creo que desde a sede electrónica, si entras no expediente na túa sede, si vas á sede electrónica da Xunta de Galicia, aí hai un apartado que é a miña sede. Ti entras na miña sede e aí terás a relación dos expedientes das solicitudes que tes feitas. Vai a do programa de promoción de emprego autónomo, non te equivoques de procedimento, vale? Promoción de emprego autónomo, entras aí e aí creo que xa é un apartado que é desistencia ou renuncia. Simplemente é pinchar aí e cubrir un formulario dicindo que desistes ou renuncias a esa axuda. E despois, ese documento e máis o xustificante de telo presentado, despois é o que tes que subir á sede electrónica no expediente Mega, vale? Ten cuidado, non te confundas de procedimentos. Non vai a ser. Eva Cayetana pregunta: ¿qué modelo se utiliza para enviar la documentación a través de la sede electrónica? Que documento? ¿Sí? ¿Qué modelo? Claro, na sede electrónica, no procedimento Mega, vas a ter ali distintas accións que ti podes facer. Entón, dille, pois pinchas a chega de documentación xustificativa. E despois aí, o que tes despois é que anexar. A iso teslle que anexar os anexos, bueno, a documentación que vos contei antes, a que está establecida no artigo 21 das bases reguladoras. Vale. Non sei se contesto así a tua pregunta, pero que non. Recarey Consultores pregunta: necesitaba saber duración del compromiso de mantenimiento de empleado y si puedo cambiar en caso de necesidad por otros empleados que cumplan las mismas condiciones. A ver, o mantemento do emprego é de 18 meses. Se neses 18 meses hai un cambio no persoal, pois unha das traballadoras causa baixa na empresa, tendes un prazo máximo de 2 meses para sustituíla, vale? Nas mesmas condicións. Sempre teñen que ser contratos indefinidos para mulleres, e no caso de que sexan contratos de carácter parcial, de xornada parcial, esa xornada non pode ser inferior ao 50%. Pode ser do 50% ou máis, pero menos do 50% non. Vale. Olalla pregunta: debemos renunciar xa ás axudas de autónomo antes de haber percibido a concesión ou antes de entregar a documentación? A ver, vamos a mirar... Eu teño medo por... A ver... Teño medo que, se no caso... É mellor que me chame por teléfono, porque eu teño medo que, imagínate, que agora a concesión neste caso sexa por traballadoras por conta allea tamén. O que non quero é que agora presente a renuncia a unha axuda e despois non estea ben realizada a contratación, as contratacións do EMEGA. Entón perda unha axuda e a outra. Nós o que non queremos é iso, que vos quededes en nada. Entón, vamos a miralo con calma, vale? Mellor que me chame ou que mande un correo electrónico. Eu estaba lle dando o correo de promoción.igualdade@xunta.gal. É ben fácil, promoción.igualdade@xunta.gal. Creo que algunhas xa están respostadas. Eu pedín tamén a axuda TR 341D para emprego autónomo. Renuncio xa.
Si se a concesión é mega é só polo teu posto, eu diríache que sí. Si tes vamos, e si tes tamén no EMEGA fostes beneficiaria non só do teu posto de traballo, sino por traballos por conta allea para outras mulleres, si tes efectivamente, si estás segura de que efectivamente tes realizadas as contratacións tal e como exixe o EMEGA, o sea, contratacións indefinidas para mulleres e todo iso, pois adiante, vale, pero asegúrate de que efectivamente vas a cumplir os requisitos das contratacións do EMEGA, vale? Eu non quero que ao mellor despois un posto de traballo dos que dixeste despois non se adecúa, sabes, ao EMEGA e ao mellor pola perda dese posto de traballo perdedes toda a axuda. Entón, dame medo dicir, vos, sí, renuncia xa, no, espérate, vámoslo a ver con calma. Alma pregunta, temos que ter exposto o cartel antes do día 10 de decembro? Tes que ter, agora xa tes que ter exposto o cartel desde o momento que eres beneficiaria, vale? O cartel é en tamaño A3. Tamaño A3, o cartel é tamaño A3. Na página web xa está deseñado para que, cando o imprimades, xa sexa en papel A3. Se poden poñer o logo da empresa Sí, no cartel? sí. No caso de que teñan logo, se non Claro. teñen logo non Sí, pasa sí. nada. Sara Lois pregunta, quería facer dúas consultas. En primeiro lugar, saber se facer unha modificación do nome da empresa xurxe algún problema. E tamén se ampliamos o obxecto social da empresa para facer algunha actividade a maiores, se temos que xustificalo. Entendo que é unha SL ou unha sociedade. Ampliar o obxecto non ten problema. Cambiar o nome, se só eu cambio o nome, pois entendo que non pasa nada. Eso sí, tesnos que acreditar a nós, presentar a documentación dese cambio. Vale. Onde está exactamente o cartel da subvención? Está na páxina web da Secretaría Xeral da Igualdade. En Google, se poñedes Mulleres en Galicia, o primeiro resultado que vos dá é a páxina da Secretaría Xeral da Igualdade. Entrades na páxina da Secretaría Xeral da Igualdade e ides a ver que hai distintas pestanas. Hai unha que pon axudas. Entón, pinchades aí, en axudas, e aí están relacionadas todas as convocatorias de subvencións que ten a Secretaría Xeral da Igualdade. E aí dentro buscades o programa EMEGA, que debe de ser a cuarta, máis ou menos. Entrades no EMEGA e xa aí abaixo xa pon modelos para a fase de xustificación. E xa está aí o modelo do cartel e máis tamén os modelos das follas de recollida de datos, ou dos indicadores que vos comentaba antes. Ainda así, se tedes moitas dúdas, só que xa teñen o meu correo, pois eu vos podo mandar o enlace perfectamente. Vale. Teresa preguntaba, ¿dónde están las hojas individualizadas que hai que cubrir? Entiendo que en el mismo sitio. Sí, na página web da Secretaría Xeral de Igualdade, como vos acabo de decir, vale? Promotora desempregada de larga duración, hai que presentar algo? No, porque xa o vimos no informe de vida laboral, vale? No caso das promotoras, xa o de desempregada a longa duración, desempregada menor de 30 ou desempregada maior de 45, xa está visto co informe de vida laboral que presentachedes na fase de solicitude. A cuestión é as traballadoras por conta allea. Aí sí que o tendes que acreditar agora, vale? No caso de que vos o fixerades constar así na fase de solicitude. Lucía pregunta, traballo desde casa, onde teño que colocar o cartel publicitario? Os logos é necesario incluílos, por exemplo, nas follas das facturas e presupostos? No, na documentación de facturas e iso no. Traballas desde a casa, pois mira, pois agora pega ali o carteliño ao lado, manda a foto e despois eso, non sei se tes páxina web ou fai unha mención, se non tes páxina web, tes redes sociales, o que falábamos antes, fai unha mención, non fai falta que metas os logos, non? Pero fai unha mención de que eres beneficiaria do programa EMEGA, que está financiado pola Unión, polo Fondo Social Europeo. A ver, pola túa parte asistirías facendo todo o posible para difundir, para darlle a difusión, sabes, que é o que require o Fondo Social Europeo, que lle gusta ser moi protagonista, entón ten que figurar en todos lados, e canta máis difusión se lle dea, mellor. Entón, se traballan na súa casa, no seu lugar de traballo, poñen ali o cartel. Poñen ali o cartel, que nos manden a foto. E se teñen un taxi, tamén Un poñen taxi pódeno poñer, eso, pódeno poñer na parte de atrás
como se chama? A parte... Na bandexa de atrás. sí. Eso, na bandexa de atrás, ali pousadiño, non o peguen no cristal, senón perden... o sea, claro, pero poden o pousar ali na... Casi mellor plastificalo. Plastificalo e poñelo ali na bandexiña de atrás pousado e sacades unha foto conforme o Claro. tendes, vale? Cada vez hai máis taxistas. Sí, porque porque é un sector no que as mulleres estamos infrarrepresentadas, entón un dos criterios de valoración do EMEGA é puntuar precisamente aqueles proxectos que responden a unha desas actividades nas que estamos infrarrepresentadas. Moi ben. Nuria pregunta, si mi actividad no tiene local ni página web, ¿cómo puedo acreditar la obligación de publicidad? É o mesmo. Pois o mesmo, pois non sei, pois... No lugar de traballo. Pero que traballo, supoño que será que traballas desde a casa ou algo Claro. así, non? Pois o mesmo, pega o cartel por ali, saca a foto e despois intenta darlle a máxima difusión, pois non sei se tes Instagram, Facebook ou o que sexa, vale? Sonia pregunta, si todavía no te han concedido la ayuda de promoción de empleo autónomo, ¿no podemos acreditar que hemos renunciado? Perdón, potesme... Si todavía no se te ha concedido la ayuda de promoción de empleo autónomo, no podemos acreditar que hemos renunciado. Sí que poden. Sí, porque podes desistir da túa solicitude, que van a ser o mesmo. Renunciar á solicitude. Sí, desistir da túa solicitude. E aí, eso, na sede electrónica tes un apartado, desistencia ou renuncia. Pois... Beatriz pregunta, bos días. A firma do acordo de conciliación pode ser mediante a firma da representante das traballadoras ou ten que ir firmado por todas as traballadoras? Pero que é representante legal, o sea, no sentido de que hai unhas eleccións sindicais nesa empresa e esa persoa é delegada sindical ou representante ou é representante das traballadoras de carácter informal, digamos. Non creo que poña ese detalle, pero bueno, é importante ese Claro, tema. si efectivamente é unha representante a delegada de persoal ou algo así, sí. Pero Si non, sí, mellor... que firmen todas as que traballadoras. firmen, evitamos os problemas, que firmen mellor todas as traballadoras. Sara Lois pregunta, ¿cómo os notificamos que hicimos la renuncia de la subvención de autónomo? Pois, cando presentes a renuncia do programa de promoción de emprego autónomo, eso ti cubres un formulario. Ese formulario ti pódelo guardar, vale? E ao mesmo tempo, unha vez que o presentas, a sede electrónica genérache un xustificante de ter presentado esa renuncia. Entón, eso tamén o gardas, eses dous documentos, o xustificante e o propio documento da renuncia. Entón, eso despois é o que nos presentas no programa EMEGA, vale? José Ramón pregunta, si no tenemos contratos de trabajo de las empleadas por llevar varios años trabajando y como fijas discontinuadas se incorporan a la empresa por llamamiento de actividad, es una academia de enseñanza. ¿Valdrían estos llamamientos en lugar de los contratos de trabajo? Hai que presentar os contratos de traballo. Se a empresa nestes momentos non os ten, non sei, supoño que no INEM poderán solicitar unha copia ou mesmo as propias traballadoras non terán copia dos contratos de traballo. Unha gestoría. Se algunha das empregadas que foi subvencionada se marcha por decisión propia, en que posición quedamos? Temos que sustituir a esta persona nas mesmas condicións? De ser así, que prazo temos para esta sustitución? Pero que se trata dunha traballadora por conta allea ou unha promotora da propia empresa? É que non sei. Eu creo que será contallea. Será contallea. Claro, será contallea. A ver, o prazo máximo para sustituíla é 2 meses. Pero a ver, se agora ves que non vas a poder sustituíla ou que sexa, pois mellor falamos, chámanos ou mándanos un correo electrónico para ver exactamente o teu expediente en que situación quedaría se quitamos ese posto de traballo, vale? É que, claro, o que se puntúa é sobre todo a creación de emprego. Claro. E ante tantísima solicitude, claro, pois se foi dando unha puntuación que se cambian as características... Igual pode perdela. Entón é mellor que vexamos.
si ti sí que vas a contratar a outra persoa sustituindo a esta, tes ata 2 meses para facelo. Sempre non chegará a tela contratado e antes do 10 Ou, efectivamente, ou si agora podes contratar a antes do 10 podes contratar a unha e colleríamos a esa traballadora, xa non colleríamos a anterior á que se foi, vale? Mónica pregunta, a axuda do IGAPE para novos emprendedores no marco operativo de FEDER Galicia é compatible? Sí, financia cousas totalmente distintas ao EMEGA, vale? O problema son as axudas que financian gastos de persoal, incentivos á contratación de persoas. Aí é onde está o problema. As axudas que financian gastos de inversión, de investimentos, esas son compatibles. Preguntan, anexo 3. En la solicitud se indicó que se había solicitado la ayuda empleo autónomo. Ya hemos renunciado a ella. Al presentar ahora nuevamente el anexo 3, ¿volvemos a indicar que se ha solicitado e indicamos renuncia? No, xa non, se xa renunciáchedes, xa non decide que non solicitáchedes, vale? Pero iso sí, acreditádenos a nós que tendes renunciado, vale? Eva Porto pregunta, ¿cómo se declara fiscalmente esta subvención? Nese sentido non podo axudarvos porque non teño ese tipo de coñecementos. Eu sei seguro que sí que tendes que declarar a Facenda agora xa no momento da concesión, non cando se paga, sino agora mesmo coa concesión xa tendes que declarar. Como se fai, eso sí que non sei, iso teredelo que falar cas vosas xestorías, o sea, que as persoas que vos levan habitualmente estas cuestións. Claro, na contabilidade xa hai que sinalar que... Sí, e declarala incluso. E teñen que nese asiento contable poñerlle ao lado EMEGA? A ver, o Fondo Social Europeo exixe que o ingreso da axuda estea como na contabilidade dun ben identificado na contabilidade, que non se confunda co resto de conceptos. Entón, identificade ben o ingreso da axuda na vosa contabilidade, pois axuda, programa e mega, ano 21. Para despois, porque as auditorías sí que, se vos cae unha auditoría, sí que vos van a pedir copia da contabilidade para ver que efectivamente tendes ben diferenciado, vale? Nese sentido, con respecto á dúbida do IRPF, o mellor de todo é eso, sempre pensar que o devengo, é dicir, o momento no que tedes que declarar ao IRPF é no momento da concesión, independentemente de que por causas alleas a nos comentamos que o mellor percibides o ingreso non dentro deste ano 2021, e tamén tedes a posibilidade sempre de facer calquera consulta directamente á Axencia Tributaria, porque estas son cuestións que vos van a informar de forma tamén directa. E, bueno, son máis motivos para pedir o anticipo. Porque, claro, se hai que declarar esta axuda e pagar por ela, máis motivos para solicitar o anticipo tamén. Preguntan se hai algunha forma de acceder á presentación que se inclueu nesta sesión, os PowerPoints que pasamos. Sí. Para non olvidarse de ningún dos puntos que hai que... De todas formas, gravaremos esta sesión e colgarémolas nas páxinas web de YouTube da Secretaría Xeral de Igualdade de Woman Emprende. Eu vos podo facilitar esta presentación sin problema ningún. Do mesmo xeito que vos enviei o enlace para a sesión de hoxe, pois mandamos tamén esta presentación. Sí, un pouco o que dicía Eva, que vos podemos mandar incluso o enlace ao desenvolvemento desta propia xornada na que estamos falando e as presentacións tamén. Imos a publicalas tanto na página web de Woman Emprende como no canal de YouTube da propia Secretaría Xeral de Igualdade, pero sempre que precisedes calquera das presentacións utilizadas, por se non vos chega o que sexa, podedes pedila sin problema. Josefa Castro pregunta, teño unha sociedade unipersonal. Teño que presentar un anexo 3 pola sociedade e outro por min? No. No caso das sociedades limitadas, no. Só tendes que presentar o anexo 3 a nome da sociedade. Son as sociedades civís, as comunidades de bens e as entidades en personalidades xurídicas que teñen que presentar
a declaración de axudas en nome da propia sociedade, da comunidade de bens, e a maiores os anexos 3 das propias socias ou comuneiras, vale? A título individual, pero as sociedades limitadas non, só a nome da sociedade. En la línea Emprende, ¿no hay que presentar facturas de gastos ni de inversión? No, en ningunha das liñas hai que presentar facturas. ¿La empresa podría cambiar de personalidad jurídica a lo largo de los 18 meses? Por ejemplo, pasar de ST a SL. ¿Sería posible si mantiene a las mismas promotoras? Sí, a ver, é posible. O que tendes que asegurarvos é de seguir cumplindo os requisitos que establecen as bases reguladoras respecto das sociedades, que a administración estea exercida por mulleres, que o capital social estea en mans maioritariamente de mulleres. Si simplemente é o cambio de SC a SL sendo as mesmas promotoras, non hai problema. Ese cambio tendelo que acreditar, vale? No caso de que se produza, tendesnos que mandar o cambio, a escritura pola que se fai ese cambio. Vos todas tende en conta que agora a relación que imos a ter son 18 meses. Entón, nestes 18 meses, de verdade, calquera cambio na empresa o tendes que comunicar. E ao mellor, se vedes, tendes algún tipo de problema tamén, de verdade, chamádenos para ver cal é a circunstancia, como se pode solucionar, vale? É mellor que nos comuniquedes, non nos teñades medo, é mellor que nos preguntedes, que descolguedes o teléfono e nos chamedes, ou a Eva, ou a Secretaría Xeral da Igualdade, e vemos que problema é, como se pode resolver da mellor maneira para que non perdades a axuda. Vale, tende en conta que son 18 meses. Nestes 18 meses, ademais, vos tendes que presentar, pois mira, no primeiro trimestre do ano que ven xa tendes que volver a presentar documentación. Tendes que presentar outra vez a vosa vida laboral, o informe de vida laboral do Código de Cotización, porque temos que facer un seguimento de que efectivamente a actividade que se está subvencionando sigue estando aí e que os postos de traballo subvencionados siguen aí. Vale? Eso, de verdade, calquera cambio, comunicádenolo, é para ben de todos, o sea, para ben voso, para que despois non haxa problemas de perder a axuda, eso, é mellor que o falemos, vale, con calma, e vese vais a buscar sempre a mellor solución, vale. Preguntan, ¿el anexo 4 bis solo es necesario en caso de tener empleadas? O 6. Perdón, 6. 6 bis. É necesario, bueno, no caso de que vos dixerades que unha das traballadoras que ibades a contratar tiña discapacidade, vale? Podedelo presentar ou non, se vos presentades directamente o certificado do grao de discapacidade desa traballadora, xa non tendes que presentar o anexo 6 bis. O anexo 6 bis é para que esa traballadora nos autorice a nos a consultar ese certificado. Só é para eso. Pero se xa presentades directamente o certificado, pois xa non fai falta o anexo 6 bis. Sara Mato pregunta, non sabemos canto se tarda en pagar, pero unha aproximación, un mes, 3, 5... A ver, nosas propostas... A ver, tende en conta que a Secretaría Xeral de Igualdade non é a que realiza o pago. Quen nos realiza o pago, quen ten os cartiños para realizar o pago é o Tesouro da Comunidade Autónoma de Galicia. Entón, o Tesouro vai realizando pagos todos os días en función da orde de entrada no que lle van chegando. Entón, eso é un dato que non está ao noso alcance, non che podo dar unha estimación. Eu calculo que agora, esta semana, vamos mandar xa os pagos de anticipos e todo, eu calculo que ao longo do mes de decembro que teredes ingresado o anticipo. Non che podo asegurar máis, porque xa che digo, é algo que por moito que nós axilicemos, non depende de nós o pago efectivo, a transferencia bancaria non a facemos nós. Fai no Tesouro da Comunidade Autónoma de Galicia, que realiza os pagos de todos os gastos da Comunidade Autónoma de Galicia. Entón non che podo dicir. María pregunta, ¿los requerimientos de documentación es mediante notificación o será publicado en el DOA? Agora, na fase de xustificación da axuda, os requerimentos van a ser a título individual.
notificaránse individualmente a cada unha de vos a través da aplicación do notifica.gal, vale? Entón, nesa aplicación, no caso de que vos mandemos un requirimento ou que sexa, xa vos vai aparecer unha alerta un correo electrónico dicíndovos que tendes disponible na notifica unha notificación, vale? Agora é notificación individual, na fase de xustificación. Preguntan, entonces, si todavía no se ha notificado la concesión de la ayuda de empleo autónomo y no hemos renunciado a ella, ¿por este motivo no se nos paga el anticipo? A ver, imos a ver caso a caso. O sea, de momento, se non tes concedida de emprego autónomo, pois tramitaremos o anticipo, vale? Eu teño datos, cruzados coas distintas delegacións da Consellería de Emprego e Igualdade respecto do venres pasado. O sea, cruzamos datos para ver que axudas tiñades solicitadas, tanto de axudas á contratación como de emprego autónomo. Eu sei quenes estades, simplemente quenes non tendes concedida a día de hoxe aínda, vale? Entón, as que non teñades concedida, obviamente, sí que imos a tramitar o anticipo. Preguntan aquí, ¿podéis darnos, por favor, los teléfonos y correos electrónicos de contacto? Mira, o correo electrónico é promoción.igualdade@xunta.gal. Despois, teléfonos. Eu creo que xa estes días moitas de vos xa vos falachedes cun compañeiro meu que se chama José Manuel. O seu número de teléfono é o 981 54 53 74. E o meu é 981 54 53 56. Tamén poderíades chamar ao meu, que é 981 957 689. Se vos parece, eu lle podo mandar un correo electrónico cos vosos teléfonos. Sí. Sí, Perfecto. como xa lle teño que mandar a presentación, o que vou facer é incorporar tamén eses datos. Sí. Quero recordar tamén que estes datos figuran na Na propia base reguladora, Sí, na ao final de convocatoria. todo na Sí. convocatoria, pero non temos ningún inconveniente en volvelo a pasar e así tedes todos os teléfonos de contacto e os enderezos electrónicos para consultar. Na liña Emprende, os 18 meses vinculantes coa axuda son a partir do inicio da actividade ou da concesión da axuda. Os 18 meses empezan a contar desde a alta no réxime de autónomos ou, si hai traballadoras subvencionadas, desde a data de alta desas traballadoras. Vale? Pregunta Marta, hola, eu fun beneficiaria dunha subvención para o mesmo posto de traballo da miña empregada actual, porque ten unha minusvalía. Esa subvención foi no ano 2017. Non é incompatible con esta? Entendo que é unha axuda xa do ano 2017 que xa está máis que vencida, o sea, se nesa axuda supoño que esa axuda establecería un período de permanencia que daquela serían 2 anos, xa pasaron, si xa pasou o período de permanencia que che exixía esa convocatoria, non hai problema agora coa EMEGA, vale? Si xa pasou ese tempo. Así o establece no artigo 4 das bases reguladoras da EMEGA, xa di que os postos subvencionados con outras convocatorias non se poden ter en conta para o EMEGA. Agás que xa transcorrera o prazo que esas outras convocatorias establecen que tes que ter ese posto de traballo, vale? Unha do 2017 entendo que xa o seu período de permanencia xa rematou, polo tanto, non é, ese caso concreto non é incompatible coa EMEGA. Si en los 18 meses la empresa no va bien, tenemos que cerrar, ¿se tiene que devolver la ayuda? Se pasaron os 18 meses, non habería problema en pechar. O problema está se pechas antes dos 18 meses. Se refiere si cierra
durante esos 18 meses. Antes dos 18. Habería que ver, porque as bases reguladoras establece que si polo menos estiveches un ano, 12 meses, o que terías que reintegrar sería proporcional, non sería toda a axuda, vale? Sería unha parte proporcional que falta dos 12 meses aos 18. Pero se é antes dos 12 meses, sí que terías que reintegrar a totalidade, Un pouco aí reiterando a nosa accesibilidade de antes ou a nosa disposición, ted en conta que esas circunstancias sempre é bo que non la tramitedes, que a compartedes con nós. Que se tedes dúbidas nese momento, facede unha chamada, un Claro. correo e vemos as circunstancias, que ao mellor, pois... Claro, porque así podemos ver pois canto vos falta para cumplir os 18 meses, canto vos falta para cumplir os 12, en cada caso, que importe teríades que reintegrar ou non. Entón, así é mellor que o falemos, porque así vos tamén tendes información para valorar e tomar unha decisión. Por parte nosa, claro, a tutorización e acompañamento é tamén para que estas cousas Non pois pasen. non ocurren e deixamos a viabilidade empresarial non dos proxectos, pois que a veces non van polo camiño axeitado, as circunstancias cambian, sobre todo últimamente, e a mellor podense abrir outras vías de negocio que non estamos contemplando, e o feito tamén de tirar da titora ou da titorización, pois tamén pode axudar a ver darlle un xiro ás empresas. Si se relacionó a una trabajadora en la solicitud y esa trabajadora causó baja voluntaria y sustituida por otra en las mismas condiciones antes de la aprobación de la subvención, ¿a cuál tengo que relacionar en el anexo 6? ¿A la primera o a la segunda? Eso depende de ti. A ver, da primeira traballadora que se foi, tes, por exemplo, a cuberta a folla de recollida de datos desa traballadora? Probablemente non. Entón, non vas a poder xustificar esa traballadora. Teremos que coller a esta segunda, da que sí que podas achegar toda a documentación que exixen as bases reguladoras. Cuando solicité la ayuda acredité que tenía contratadas 3 mujeres por cuenta ajena, pero en la actualidad tengo 4. ¿Debo enviar la documentación de recogida de datos de las 3 que acredité en primer lugar o por las 4 que voy a tener? No, das 3 que relacionaches e que se tiveron en conta para a subvención. Aquí vuelven a pedir que repitáis los datos, quizás después podemos poner... Os datos despois manda o Seba López Barrio, xa vos los mandan nun correo electrónico. Incluso a mellor, mentre eu este dando a parte final, xa, Octavio, se te parece, podemos poñer unha diapositiva cos datos tamén. Sí. Pero bueno, sí que os chegamos de todos xeitos, Muchas son repetidas. Claro. A miña dúda é a seguinte: é compatible a liña activa co procedemento TR 8071, subvención para inicio de actividade no 2019? Agora é concesión activa, non? Non, aí non hai incompatibilidade, son conceptos distintos. Ten en conta que ti agora non é megas beneficiaria da axuda activa, que é para unha axuda para reactivar ou mellorar a empresa, non para iniciar a empresa. Entón, son conceptos distintos. Si se concedió la ayuda TR 342C por una trabajadora que fue tenida en cuenta en la concesión del EMEGA, ¿puede renunciarse a que se tenga en cuenta esa trabajadora en el programa EMEGA o había que renunciar a toda la subvención? O que tens que facer, esa traballadora non pode ser financiada co EMEGA, o que tens é que poñelo en coñecemento. É mellor que nos chames para ver, porque ao mellor se perdemos esa traballadora, se esa traballadora non se pode ter en conta no EMEGA, ao mellor perdes a puntuación para poder ser beneficiaria do EMEGA. Entón é mellor que me chames ou me envíes un correo electrónico dicindo exactamente cal é o teu caso, vale, o teu expediente ou a tua situación. Eso temos que valorar, pero desde logo ou renuncias a outra axuda de contratación ou no EMEGA
habería que ver si quedas dentro, aínda así, quitando a puntuación por esa traballadora, e desde logo, aínda quedando dentro, o importe da axuda minoraríase, vale? Solicité la línea Concilia Promotora, pedí la ayuda antes de dar a luz, por lo que adjunté la declaración de mi situación de embarazo, constatando que sería mamá antes de finalizar el periodo de justificación. Mi niña nació hace poco, tengo toda la documentación, pero no la subí a la plataforma pensando que era parte de la justificación, hasta el 10 de diciembre. ¿Estoy a tiempo? No, mira, creo recordar o teu caso, a ti, bueno, si eres a persoa que teño eu na cabeza, a ver, para ser beneficiaria da liña Concilia, promotoras, as bases reguladoras din que o neno ou a nena teñen que ter menos de 3 anos á data de xustificación. Pero hai un artigo das bases reguladoras que di que todos os requisitos se teñen que cumprir á data de finalización do prazo de presentación de solicitudes. Entón, a data do prazo a data ao 16 de agosto, que foi o último día para poder presentar a documentación, ti tes que ter ese fillo ou esa filla. Explícome. É que non sei se tería o 20 de agosto esta rapaza. 16, un luns 16. No, Pero non sei cando é que eu tamén... no, é que a non tivo esa 16 de consulta. agosto ten que existir esa criatura. Vale. Sí. Entón, si sinto moito, estabas embarazada, pero non cumples, porque non existe esa criatura, non sei como explicalo. O sea, a 16 de agosto tiñas que cumplir o requisito de ter un fillo ou unha filla menor de 3 anos que ha nacido e que na data de finalización do prazo de xustificación ese neno ou esa nena non tivera máis de 3 anos, vale? Entón, no teu caso, home, mira a concesión, pero comproba, pero supoño que non sairías beneficiaria da liña Concilia Promotoras. Beatriz contesta, foi a que fixo a pregunta de si podía firmar unha representante das traballadoras ou tiñan que firmar todas. Pregunta que esta era representante escollida con nombramento. Pois sei se sí, valida. é que non se acredite ese nombramento, entón. Jacqueline pregunta, unha recepcionista ou administrativa debe de ter perfil administrativo ou podería ter outro perfil de enxeñeiro, por exemplo? Esas cuestións non son da nosa competencia, digamos, o sea, non ti tes que acreditar un posto de traballo, o que dixestes na fase de solicitude. Despois, se a normativa laboral, pois, o sea, se permite facer esa contratación, pois non sei. Non podo valorar ese aspecto porque non me concerne a min. Quero preguntar se podo guardar unha parte da subvención para pagar a autónomos e xestoría durante o requisito dos 18 meses de alta. Sí. A ver, a axuda non ten unha finalidade específica de que a teñas que invertir en isto ou noutro. A axuda vai para a empresa, eso sí, non é para irse de vacacións, ni nada disso, vale? É para invertir na empresa. E dentro da túa empresa ti podes destinala ao que ti consideres máis oportuno. Se a gastas tanto en cota do réxime de autónomos como de xestoría, me parece ben, sí. Sempre canto estea destinada, a axuda vai destinada á empresa, aos gastos da empresa, vale? Sobre el cartel, en caso de web, que texto debemos incluir en objetivos e resultados? O que pon no cartel, conseguir, como é, un emprego de calidade. Conseguir formación e un emprego de calidade. Ese é o objetivo do FSE neste caso. Pero está dentro do cartel ese texto. Sí. Dentro do cartel tes o texto normalizado que a empregar, vale? Cuando adjuntas el anexo 4 de anticipo, se añade como documentación justificativa, porque en las opciones de la sede de la Xunta no aparece aceptación. Sí, pode ser, non ten maior importancia, pon como achega documentación xustificativa ou achega documentación separada da solicitude, non ten maior importancia, vale? Ai, que se me secaba.
Se pode facer un cambio de SLU a réximen de autónomos se non hai ningún outro cambio na empresa? Unipersonal, social limitado Pero unipersonal. quen resultou beneficiaria da subvención? A SL? Probablemente. Uf, é que ten en conta que son persoas distintas. Eu diría de que manteñas a SL os 18 meses. Perdonarme si me repito. Se nos avisa entonces cada 3 meses para que presentemos la situación laboral. Non é cada 3 meses. As bases reguladoras establece que é no primeiro trimestre de cada ano, o sea que o ano que ven, no 2022, pois tendes que presentar no primeiro trimestre, o sea, hasta marzo, abril, a vida laboral, e despois, ao finalizar o período de permanencia, vale? En tal caso, mandaríasevos un correo electrónico. Si xa o facedes vos de motu propio, perfecto. Si non, nos mandábamos vos un correo electrónico, vale? Si A puxen... cuestión é que, perdón, Otavio. A cuestión é que teñamos tamén os datos vosos de contacto actualizados e correctos, o sea, direccións de correo electrónico vosas, o sea, porque moitas son de xestorías. Dos vosos expedientes constan como datos de contacto tanto teléfonos como correos electrónicos de asesorías, de xestorías. E ás veces ten pasado de que vos, polos motivos que sexan, xa non deixades esa xestoría ou esa asesoría, non nos comunicades uns novos datos de contacto e ás veces temos problemas para localizarvos. Entón, é importante tamén que nos deades dirección de correo electrónico vosas particulares e actualizadas, vale? E calquera cambio nos datos de notificación que tamén non lo comuniquedes. Sí, sin erros os correos, porque... Sí, moitos correos dos que se poñen na fase de solicitude son incorrectos. Sí, con acentos, os correos electrónicos non levan acentuación. Claro, que tamén é un tema que pasa Si ás veces. puxen na solicitud que iba a contratar a unha persoa a xornada parcial 0.750 e en realidade fixen 0.650, isto se considera un incumplimento ou valdría? Non, sempre e cando non baixe do 50%, non pasa nada, vale? Los indicadores de productividad y de resultado inmediato solo se presentan en el momento de aportar la documentación justificativa. Agora o que tendes que presentar é os indicadores de productividade. Os de resultado inmediato preséntanse aos 18 meses, unha vez que se remata o período de permanencia. Ou tamén importante, no caso de unha traballadora por conta allea que cause baixa antes dos 18 meses, acordádevos que tendes que presentar a folla de resultado inmediato desa traballadora, vale? Pero agora, nesta fase, o que tendes que presentar é a de indicadores de productividade. Olga pregunta, ¿la línea Emprende también tiene que presentar documentación el próximo año? ¿En qué fecha? Sí, eso é para todas as beneficiarias, independentemente da liña. Vale, no artigo 25 das bases reguladoras xa vos pon aí que no primeiro trimestre de cada ano tendes a documentación que tedes que presentar. Cando remata o período de permanencia tamén hai outra documentación. Vale? Dentro do primeiro trimestre somos bastante flexibles, non a pedimos no mes de xaneiro, nin o sea, no mes de marzo, vale? En marzo, abril é válido presentala. Leticia Gutiérrez pregunta, yo comencé el proyecto porque era muy necesario antes de la resolución de la concesión, pero después de presentar esta convocatoria, ¿desde qué fecha valen los contratos? É que habería que ver exactamente o teu expediente, se xa eran traballadoras que tiñas, de que liña, dixo pon de que liña é? No. Non sei, habería que ver o teu expediente. Vale, a ver que postos de traballo incluístes na axuda. Se repetirán algunhas preguntas sí, probablemente. Bueno, pero quedaron bastantes aspectos tocados. En fin.
De todas formas, poden achegar o correo electrónico a Sí. promoción.igualdade@xunta.gal, todas estas cuestións, Sí. ou casuísticas. E ademais sería, no caso que mandedes correo electrónico, por favor, facede mención ou poñede vos o nome completo ou o número de expediente para ver exactamente, localizarvos Claro, que hai moitas. e ver exactamente a situación do vosso expediente, vale? Son repetidas, Octavio. Sí, algunas son anotaciones que después, si queréis, os paso el chat entero y podéis contestarlas después. Claro, tamén. Sí. Sobre el concilia promotora, en el DOGA indica tener hijos menores de 3 años antes del periodo de la justificación. Sí. Eh, Sí, pero o artigo 5 das bases reguladoras di que todos os requisitos e condicións se teñen que cumplir á data de finalización do prazo de presentación de solicitudes. Ou seja, repito, este ano o prazo rematou o 16 de agosto, entón, a 16 de agosto, para cumprir os requisitos da liña Concilia Promotoras, tes que ter un fillo ou unha filla que menor de 3 anos a data de xustificación. Esa rapaza que estaba embarazada é o claro exemplo. Claro. Para entendelo ben como un exemplo. ¿El anticipo se puede presentar antes de la justificación o tiene que ser todo a la vez? No, podelo presentar antes da xustificación. De feito, xa o están presentando. Sí, moito, sí. Moitas persoas. Bueno, bueno, moitas gracias, Rosana. Bueno, a verdade é que este é un claro exemplo de acompañamento, de coñecemento e de calidade de traballo, porque respostastedes así preguntas moi específicas que me parece un luxo, eu insisto, porque nós tamén pedimos axudas e non sempre as cousas se poñen tan fáciles e sobre todo coa intención de que cheguen as mulleres e que chegue da mellor forma posible. A verdade é que é un luxo compartir con vos esta sesión de asesoramento, de acompañamento e sobre todo de información. E penso que ahora hai información, reitero, de sobra para presentar ben as solicitudes. De todas formas, quedan os correos electrónicos, quedan os teléfonos e quedamos a disposición. Tamén subiremos esta presentación e ahora toca a parte formativa, que seguro que a estas horas estamos bastante cansadas. Ven agora a universidade a contarnos algo de formación que a veces pode resultar un pouco pesado, pero eu penso que non. Porque me gustaría, bueno, pues acompañarvos nesta última media hora que temos hoxe aquí de sesión online. Pena que non sexa presencial, a verdade, porque é importante tamén ver as vosas caras e seguro que xurdían moitas preguntas ou non, porque a veces de forma presencial tamén pois nos dá máis vergonza falar en público, non? Bueno, hoxe a nosa reflexión, acompañada da Secretaría Xeral de Igualdade, é de todos estes anos titorizando as emprendedoras tanto da universidade, da comunidade universitaria, como a SEMEGA, que moitas sodes universitarias e outras non. Pero que eu quería esta media hora escasa reflexionar sobre o emprendemento e o emprendemento con perspectiva de xénero, sobre todo como unha oportunidade. Isto é o que estamos vendo no territorio de Galicia, como moitas de vós fostedes creando empresa, tuvemos a suerte de conocervos porque recibistedes esta axuda EMEGA e, bueno, nestes anos, pois, moitas foron crecendo, creando empresas de moito valor engadido, boas xeradoras de emprego, impactando na contorna. A veces moitas naceron pequenas, pero foron medrando ou incluso crearon bons lugares de traballo e sinerxias con outras empresas do redor. Entonces, desde este punto de vista dunha mirada feminista, creo que as mulleres e as mulleres de Galicia, as mulleres do mundo, temos moito que decir e bo no emprendemento. E a veces, cando se fan sesións de emprendemento e se fala os homes emprenden e as mulleres emprenden, e se dice, os homes emprenden moito no sector tecnolóxico, non? Son empresas moi fortes, ambiciosas, con foco,
E a literatura tamén dice, e as mulleres emprendemos nos sectores máis sociales, empresas máis débiles. Bueno, pois, que fan esas reflexións? Permitídeme que comparta con vos a miña aprendizaxe. Cando insistimos nesta mensaxe deles emprenden na TIC, sobre todo na informática, no sector tecnolóxico, nós no sector social, no da dependencia, nos dos cuidados, eles empresas fortes, nos empresas débiles, apuntalan a brecha de sexo. E este é un concepto importante, porque se seguimos repetindo ese concepto, estamos apuntalando que eso ocurra. Estamos facendo que se convirta en realidade e non é real. Porque a mirada non é homes, mulleres, temos que empezar a rachar eso. E de feito, moitas veces montamos, empezando por na universidade, na Xunta, mesas de mulleres, mesas onde as mulleres falan das súas experiencias. Eso nin siquiera ten por que ser perspectiva de xénero. Eu últimamente acuño este término como mujerismo. É dicir, tú a mellor eres unha bióloga, unha física, ou unha emprendedora do rural, unha gran muller que loitache moito, fixeche a tua carreira ou montache a tua empresa con moito esforzo e te levan a esa sesión por ser muller. Pero non tes nin por que ter perspectiva de xénero, nin tes por que ser igual que as outras mulleres. Entonces, eso é, como lle chamo eu, mujerismo. Que aprendemos nós nestes anos? Que é necesario traballar con perspectiva de xénero. E a perspectiva de xénero fala de eses estereotipos, esa construción social desde ben pequenas e pequenos, que nos vai conformando como personas e chegamos ao emprendemento cunha serie de características, necesidades, condicións, e perpetúan unhos roles. Eso sí que ocurre. Entonces se asocia o femenino a un tipo de proxectos e o masculino a outro. Pero hai que rachar eses estereotipos. En EMEGA é unha boa práctica, como decía a vicerrectora da Secretaría Xeral de Igualdade, que racha estes estereotipos. E o emprendemento se debe de contemplar desde o punto de vista da economía feminista como procesos empresariales que sosteñen a vida. Porque ao final emprendemos tamén para vivir. Non é a finalidade, tamén é un modo de vida, non é un fin en si mesmo. E ese modelo de emprender ou crear empresas, como é o único que che vai no corpo, pois non é bon. E, bueno, estámoslo vendo nesta crise que estamos sufrindo neste momento. Entonces, quedémonos que emprender é ese modelo empresarial conxunto de procesos que sosteñen a vida. E aí sí que as mulleres xa temos moito que decir, porque noutro modelo pois non nos sentimos cómodas, e moitos homes tampouco. Entonces, esa mirada feminista transforma a forma de ver unha empresa. Pois nestes minutiños eu vos quería falar da empresa desde 3 puntos de vista diferentes e ao mesmo tempo complementarios, que pasa como as axudas, non? O punto de vista de empresarial, porque unha empresa ten que ser viable empresarialmente, do punto de vista das persoas e do punto de vista do entorno social. Entonces, como as mulleres temos oportunidades neste modelo empresarial que temos que modificar. Unha empresa, desde o primeiro punto de vista, a viabilidade empresarial. Estades vos nos vosas empresas, nos vosos negocios, unha empresa ten que dar beneficio. Eso está claro. O primeiro de todo é que sexa viable económica e financieiramente. E deso temos que partir, inda que sexa desde o punto de vista da economía feminista. Pero decirvos que a academia e a literatura dice que xestionar con perspectiva de xénero fai a empresa máis rentable. É dicir, cando calculamos a conta de explotación, a conta de resultados, a de pérdidas e ganancias, se poñemos unha ratio que mida ese índice de xénero, indica que as empresas con esa mirada feminista, con esa forma de mirar de forma diferente, son máis rentables, son máis rendibles. E, de feito, a vosa publicidade, por exemplo, poñamos un claro exemplo, cando lanzades campañas de marketing, de publicidade, porque temos que comunicar, todas temos que comunicar para que sexa viable económica e financieramente, hai que vender, eso témolo claro, non podemos cometer erros sin perspectiva de xénero. Un gran centro comercial fai pouco lanzou unha campaña de Nadal que poñía nos bodis inteligente como papá nos dos nenos, nos azules, e guapa como mamá nos rosas. Claro,
non podemos cometer este tipo de erros que perpetúan eses roles e da por riba pois xeran rechazo, porque vos como empresarias pois non podedes pois sacarlle as uñas á clientela que diga, mira como me está insultando, inteligente como papá, guapa como mamá. Hai campañas impresionantes, por exemplo, unha empresa de automoción como é Volvo. Volvo lanzou unha campaña fai xa anos que era Equal Vehicles for All. Que facía Volvo? Pois Volvo, agora parece que está ya... Nada, non pasa nada. Volvo, sabedes que cando se fai, se analiza o impacto que ten no coche un golpe a persona que conduce, se parte dun modelo dummy, que é un moneco que mide un 78 de altura e pesa 75 kilos. Claro, é un patrón macho, é un muñeco varón. Entonces, cando calquera empresa automobilística ve o impacto que ten no asiento de quen conduce contra a parede, claro, non é o mesmo colocar este moneco estándar patrón macho que outro tipo de persona con outro corpo. E que dice Volvo? Pois vamos a probar con unha muller embarazada. Entonces lanza esta campaña Equal Vehicles for All. Volvo é unha empresa feminista? Bueno, podría ser ou non, ou ten unha preocupación, pero sobre todo é unha oportunidade. Porque é a primeira do sector automobilístico que pensa cando se coloca unha muller embarazada no asento do condutor e golpea contra a parede, sufre un altísimo índice de pérdida de feto, é dicir, que a mortandade do bebé é altísima. E incluso as mulleres, sin estar embarazadas, sufrimos este golpe, este latiguillo cando nos dan un golpe por detrás, máis que os homes. E por qué? Porque o espazo de quen conduce está deseñado para ese dummy, para ese moneco patrón macho. Pois volvo veo aí a oportunidade. As mulleres temos outra ergonomía, pois poñemos o cinturón, entonces impactamos de forma diferente. Isto é visión empresarial, isto é emprendemento, isto é viabilidade económica financiera. Despois veríades outras campañas, houve outra empresa automobilística que non vou nomear, que pensou que as mulleres colgamos o bolso nun gancho e o que lanzou, pois en vez de ese estudio que fixo Volvo bastante serio e riguroso, pois poñernos porque engancháramos o bolso nun gancho. Bueno, ou Nokia, que por o 11 de febreiro, o día 11 de febreiro, é o Día das Mulleres e as Ciencias, faise moitas campañas pas nenas, pas carreras científicas, e Nokia ocúrselle lanzar unha calculadora rosa. Claro, isto, como empresarias, tedes que analizarlo, porque Nokia é unha gran empresa, e se lanza unha calculadora rosa, é un desastre publicitario. Entonces, claro, encima é máis cara por esa taxa rosa. Estas cousas hai que contemplalas dentro da empresa. E aparte, por exemplo, ahora estamos con eso das mulleres e as TIC. De feito, non hai evento que non se precie de mulleres que non falen das nenas e as TIC. As mulleres non temos ningún problema ca tecnoloxía e ca informática. É un tema máis de estereotipos, de modelo moi estereotipado. Pero o sector tecnolóxico ou informático da programación si ten un problema porque só uns poucos dun determinado perfil son os que están xerando contido. E cando ti nun buscador como Google ou outros moitos metes pois buscas información, perpetúan os estereotipos de xénero porque a eles lle asignan unhas profesións tecnolóxicas, poder, fogo, e a nos asignan outras profesións dos cuidados máis débiles. Entonces, o sector tecnolóxico tamén precisa do femenino, tamén precisa de que nos produzcamos produtos, servicios, contidos, porque tamén somos consumidoras e non somos un colectivo, xa que somos a mitade da poboación. O mismo pasa no social, que está moi feminizado, pois tamén precisa do valor do masculino. Entonces, ao final concluímos que a perspectiva de xénero, esa mirada feminista, o que fala é da importancia da multidisciplinariedade e da diversidade, de que a necesidade dos equipos. E aquí tamén vamos a decir que unha empresa que moitas de vós as creades en soledade, tedes que ir pensando tamén na importancia dos equipos. E non quere decir que teñamos que contratar a moitísima xente, senón que ao mellor temos que un pensamento empresarial tamén diferente, que é o da colaboración, que aí as mulleres nos movemos ben. E aparte xa non queda outra nestes tempos. É dicir, eu monto o meu pequeno proxecto empresarial, ti montas o teu, por eso a rede mega é importante.
porque eu teño a miña empresa que se dedica pois a setas en tribes, tú tes bicas en tribes, e isto é real e así ocurriu. E vamos colaborando xuntas e creamos unha asociación, unha estructura, pois, por exemplo, para entre empresas proveedoras ter maior capacidade de negociación e mellores precios, distribuir, porque é difícil facer chegar un produto, por exemplo, un produto fresco, lexos, entonces se nos asociamos estes pequenos proxectos, nos facemos máis fortes e podemos ter maior capacidade de negociación. E as mulleres podemos facelo ben e conseguir ventaxas e tamén, pois, a mellor para tiendas online, o mellor eu sola non podo, pero o mellor, pois, ca contorna podemos facer algo xuntas. E hai en Galicia, en distintas comarcas, hai exemplos increíbles. De feito, as compañeras da Secretaría Xeral de Igualdade verían que desde hai 20 anos ou 15 antes non había tantas asociacións de mulleres. É dicir, parece que facíamos o mellor desde aquí eventos e ora xa hai, xa viven en Naulló, en Tribes, en todas partes, en Fisterra, asociacións de mulleres que estades traballando e con homes tamén, porque ao final o que falemos é da diversidade, equipos que se poden facer con outra mirada, non aquel modelo empresarial que nos contaban na facultade piramidal, donde arriba había un CEO, aparte palabras en inglés que horroroso. Entonces xa arriba era un e iba delegando, clac, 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 clac. Hai que cambiar o modelo ao transversal. Produtos de valor engadido. Temos que ir pensando na innovación, na tecnoloxía. A tecnoloxía xa non é un fin en si mesmo, programar, senón que a tecnoloxía é unha ferramenta fundamental para as nosas empresas. Empregamos ordenadores, móviles e outras ferramentas que nos fan falta para vender, para organizar a empresa, para xestionar. A tecnoloxía é fundamental e ten que ser transversal á empresa, sexa de maior ou menor envergadura. Innovación, valor engadido, se vende a nivel mundial de todo en todas partes. Temos que facer produtos específicos. E facémonos en Galicia de maravilla. De feito, tamén fai moitos anos, pois viaxabas a Londres, a París ou non sei onde e comprabas cousas que non había. Eso mudou totalmente. Eu hoxe en día, se quero facer un agasallo de Nadal, prefiro ir a un mercado de artesanía ou de creatividade onde hai un produto precioso, único, feito aquí en Galicia e que vai ser un agasallo especial. É dicir, o concepto está cambiando e aparte estamos saturados e saturadas de cousas e o modelo ten que cambiar porque vai explosionar. Entonces aí o noso ten unha oportunidade. Os plans de igualdade que están pensados para empresas de máis de 50 traballadores e traballadoras tamén son temas que temos que incorporar na empresa. Son estes temas que estamos vendo, o de a perspectiva de xénero. Xa moitas de vos presentastes Concilia promotoras, Concilia traballadoras, pois é importante tamén xerar un bon lugar de traballo porque repercute na conta de explotación e así está demostrado. E bueno, pensade que as vosas empresas ao mellor se asemellan máis a un arbusto flexible que a un carballo recto, que era o modelo empresarial aquel máis masculino, máis androcéntrico, aquel modelo desa árbore fuerte que crecía con raíces, pero que veu un vendaval, unha crise que non o pode soportar porque é difícil. En cambio, de feito está demostrado que as empresas como as cooperativas, empresas mellor máis asociadas á economía feminista, funcionan mellor en tempos de crisis e crisis agora vamos seguir tendo. É dicir, que hai que ir acostumbrándose a este modelo de mundo cambiante e que o mundo necesita da nosa mirada, eu insisto moito. Esta é a parte da viabilidade así moi rápida, a viabilidade empresarial. É dicir, a mirada feminista, a perspectiva de xénero é viable económica e financieramente e que ninguén nos diga o contrario. A veces as mulleres cóstanos poñer os precios adecuados dos produtos. Eso está, temos ese... Pero é por ese modelo no que non entramos. Non é malo, pero sí que tamén hai que saber comprar para saber vender, establecer os precios axeitados, esa mirada empresarial desde a mirada feminista. Temos a empresa económica e financieramente, pero tamén temos unha empresa de personas, o segundo tronco, non? O segundo modelo, a viabilidade personal, tanto como mulleres promotoras como con os equipos que dirixides, porque moitas de vos xa tedes persoas contratadas e aquí houve moitas preguntas sobre temas de contratación.
equipos multidisciplinares. O mesmo que decíamos que como emprendedoras tamén tedes que colaborar coas do contorno ou de máis lonxe para acometer grandes proxectos, ese mismo espírito hai que imprimilo dentro da xente que traballa na nosa empresa, que tamén teñan ese sentimento de pertenencia, non? E de todos xuntos acometer esa empresa e facela máis grande, e tamén facer un bon lugar de traballo. Outro tema que nos foros de emprendedoras se fala é da conciliación. Claro, eventos de mulleres está clavado, ese conciliación, corresponsabilidade. O mundo, a ver, que mundo vivimos donde non caben os coidados? A ver, vamos a dicilo de forma moi breve. Un lugar onde unha muller ten que estar pendiente do móvil, porque digo unha muller porque se asume, porque ten que coidar a un neno, unha nena, unha persona maior, e iso lle xenera un estrés, é que é unha sociedade que non merece a pena, Realmente pensade o ben. Unha sociedade onde non hai capacidade para dedicarlle cuidados a xente que nos rodea, realmente merecemos extinguirnos. E ocorre, porque eu vexo no meu entorno laboral mulleres principalmente que están temblando por se chaman do colexio e teñen que salir correndo, ou persoas maiores que ainda máis complicado. Entonces, que modelo empresarial é este? Este é un modelo estúpido e absurdo, porque as persoas teñen que encaixar. Eu insisto, porque nos venderon moito ese modelo Silicon Valley, sobre todo de hombre blanco e joven. Era o modelo de Zuckerberg, que xa non é ni tan novo, o de Facebook. Entonces parece que a tua empresa tiña que nun ano ter 1.000 millóns de euros, ser unha empresa unicornio, e todo ese modelo pois se carga todo por el camino e despois pasa o que pasa. Colaboracións, os organigramas. Tamén, cando nas facultades de Economía e de ADE nos explican o organigrama dunha empresa, pois nos poñen así tamén un organigrama aquí arriba e despois van caendo así casillas. Non é real. As empresas son máis transversales, sobre todo as empresas que creamos no noso entorno, son outro modelo e pode ser igualmente viable. O que pasa que, claro, despois non encaixamos, pero como vamos a encaixar? Pasa o mesmo que cando facemos un plan de empresa e dice análisis de la competencia, volvendo á casilla anterior da Biblia empresarial, e analizamos a competencia. Pero si hai que tamén analizar a colaboración. Si o mellor tú estás vendo que precios ten a competencia, xa é superagresivo a competencia, que precios ten, que vende, para eu, bloquearme. Pero si tú o mellor tes que coñecer as túas empresas do contorno e pensalas como colaboradoras, porque non hai outra forma de acometer a empresa e non desa forma de enfrentarse. Eso tamén é perspectiva de xénero. E coñeceredes moitas mulleres que chegaron a grandes postos nas empresas, grandes directivas, e que as levan a eventos de mulleres, mujerismo, insisto, e que a primeira que che soltan é no, yo nunca me he sentido discriminada. E digo, bueno, normal que conteste eso, porque ela é unha gran directiva, unha gran bióloga, unha gran tecnóloga, unha gran empresaria, pero non ten por que ter unha mirada de xénero, nin ten por que, incluso pudo ter que adaptarse para sobrevivir nese outro modelo empresarial. Pero temos que ir hacia este novo, e xa por último, empresa viable empresarialmente, viable para as persoas que nela traballen, e rentable tamén. É dicir, ter un bon lugar de traballo para a xente que traballa dentro pode ser rentable, e o impacto co entorno. Bueno, pois estamos como para non pensar na contorna despois da que estamos sufrindo. É dicir, que unha empresa non pode ser todo a costa de todo. Bueno, eu rechazo Black Friday, xa sei que moita xente fai moita publicidade, pero sobre todo rechazo ese modelo capitalista agresivo que a tope venga, compra, que non temos nin onde guardar as cousas e que todo a costa de todo, a coste baratísimo, donde nadie se pregunta como está dañando o planeta e as persoas que fabrican eses produtos. Eso é importante. E nós, como emprendedoras e como emprendedoras en Mega, creo que podemos ser bons exemplos de que se pode ser viable económicamente, personalmente, e non impactar dañando a nosa contorna. Responsables co medio ambiente. A parte que esta responsabilidade eu vexo como unha oportunidade de negocio. De feito, convocatorias nacionales e internacionales, Horizonte 2030, Fondo Social Europeo, ODS, falan de innovación, de tecnoloxía, de igualdade, falan de mulleres.
É dicir, que aí temos oportunidades tamén. E aparte, esta crisis económica que vimos é unha crisis tamén sanitaria e social e de valores e de responsabilidade. E aí temos un marco de obrigado cumprimento e como empresarios tamén temos unha responsabilidade. Aparte que a perspectiva de xénero pois tamén dá oportunidades para candidatar pois a axudas, a subvencións, pois xuntas podemos facer algo mellor. E as mulleres, dice tamén a Academia, que emprendemos con propósito máis que para nós mesmas, para a nosa familia, eso seguro que vos son, o que vos estou contando, para a vosa contorna. Entonces, eso que se vía antes incluso como unha debilidade, eso de, pois, penso que é unha oportunidade. Falaba a Secretaria Xeral de Igualdade das redes, da rede Mega. Esta rede pode ser moi potente, porque moitas de vós, de xeracións anteriores, tedes empresas realmente que están facendo ben as cousas. Entonces, se nos aliamos e creamos esas alianzas, pois penso que podemos ser un bon modelo para Galicia. E frente a outros modelos que siguen replicando ese modelo empresarial sin perspectiva de xénero que vai abocado ao terror, porque o mundo non sigue soportando ese modelo. E despois, pero vos pensade nesto que vos estou dicindo, sobre todo, xa cando hai boa intención e se xuntan mulleres e se pon mesas de mulleres e se lles pregunta, e tú como mujer como te sientes? E ela, bueno, pois dirá, nunca sentí discriminación. Sí que despois empezan no plano personal. É dicir, bueno, cando tuven os fillos e as fillas, estamos en Galicia como para achacarlle a natalidade algún mal. A pirámide poblacional que temos, que esa sí que dá a volta. Entonces, por que sometemos esas preguntas a mulleres? Porque é un modelo empresarial androcéntrico e masculinizado e elas, por o feito de ser mulleres, teñen que responder pois por o mellor non ter formación en xénero, que non teñen por que tela, porque son boas no seu, xa non saben por onde salir, entonces empezan a decir, bueno, pois sí, cando tuve fillos, sí que pois me sentí culpable, empezan as culpabilidades, ou outra frase, eu lle dicolle pouco tempo, pero de moitísima calidade. Eso non hai directiva que nos digo, no, o que pasa que te tuveche que masculinizar para soportar eso. Porque o tempo ten que ser moito, a parte de calidade, non pouco de moita calidade. Entonces, eso sí que non hai evento que non ocurra este tema. E outro tema o das mulleres e as TIC, as nenas e as TIC. Claro, entonces, as nenas non queren estudiar enxeñería informática, pero pasa o mesmo, porque o modelo é moi masculino, ni mulleres ni moitos homes, está tan estereotipado, é tan friki, é de tan dese modelo Silicon Valley que claro que decimos, bueno, pois eu aí non encaixo nin de cabeza, pero por outro lado, como mulleres usamos as ferramentas tecnolóxicas sin ningún tipo de problema, compramos, consumimos e deberíamos de ser xeradoras de contido. Para concluir e non quitar máis tempo, porque moitas de vós estades renunciando a atender a vosa clientela, decir que temos que estar preocupadas por os demais, por as persoas e por o planeta. E que é compatible esa preocupación, ese beneficio social co beneficio económico. E aparte, imaginedevos que veña unha crisis enerxética, porque xa anterior, fai uns meses, nos meteron nas casas. E nos meteron dentro das casas e os fogares, o que ocurriu dentro dos fogares foi o que foi. Incluso aí estaban os coidados, ou das mulleres, espacios que eran cárceres ou incluso que non tiñan balcóns nin para respirar, nin para tender a roupa, o valor dos coidados. Pero se ven unha crisis enerxética, xa eso de pensar no ben común vai ter que ser prioridade 1. E, bueno, xa para rematar, se a Aurora mo permite, decir que desde a Secretaría Xeral de Igualdade, pois fai uns anos, a Aurora e o seu equipo deseñou os encontros EMEGA, que cumplen con todo isto que estou falando. Os encontros EMEGA era reunir a varias xeracións de emprendedoras que fostedes beneficiarias desta axuda e compartir, partillar, coñecernos, ver colaboración, ver as nosas reflexións, aprender, porque fomos aprendendo tamén, empezando por min, que creo que foi a que máis aprendín. Entonces, estes encontros que ocurren en decembro de cada ano, e agora xa vai ser o 4º encontro EMEGA que vos invitaremos e participaredes,
ojalá sea presencial, tamén, pois, o mundo está como está por ese modelo que acabamos de definir, pois creo que é un bon lugar para que todo isto se faga realidade e que non teñades complexo por ter empresas de mulleres e por querer facer as cousas de forma diferente, a outro ritmo, porque parece que a veces vamos con unha locura que non conduce a nada, porque mirad ao vosso alrededor, tampouco as cousas parece que vayan moito mellor. E creo que sí que desde o punto de vista de traballar con perspectiva de xénero e de economía feminista temos unha das salidas a esta crisis sanitaria, social e de valores, que tamén é importante. E xa non hai máis oportunidade. Pensade que o voso entorno xa non aguanta máis o planeta, e que é algo que non fai falta xa ser moi inteligente para velo, que temos que cuidarnos, cuidar dos nosos nenos e nenas, dos nosos maiores, do que nos rodea, e de tamén o compromiso de deixar un bon lugar. E un mundo empresarial pode ser un bon lugar. Non ten por que ser ese mundo de producir, e que coste unha prenda de roupa 5 euros, e que digades, pero se os botóns valen máis que eso, de onde sale isto? É que eso non é compatible, e non aguantamos máis. E, bueno, xa lle paso a palabra a Aurora, que seguro que nos quere falar do cuarto encontro algo, para ir rematando a mañá de hoxe. Encantada, e quedamos a vosa disposición. Nada, un millón de grazas, Eva, sempre por os teus coñecementos, pola túa generosidade, por como nos explicas que é importante ter perspectiva de xénero e porque esta forma que estamos levando a cabo de facer este programa Mega queremos que sexa unha forma feminista, con perspectiva de xénero e con respecto a todos e todas e tamén á sociedade. Entón, grazas pola túa presentación. Eu tiven que estar contestando uns correos que eran moi urxentes, pero te estiven escoitando todo o tempo. E grazas a todas vos. Eu creo que o feito de que podamos estar, ainda que sexa desta forma virtual, e grazas a Octavio que nos estivo lendo todas as preguntas, eu creo que é unha forma moito máis áxil e que parte das vosas dúbidas eu creo que hoxe están resoltas grazas a que Rosana estivo respondendo a todo e que agora todas esas outras dúbidas máis concretas ou os vosos casos nos imos mandar con un correo electrónico este enlace onde van a estar tanto a grabación deste acto como os modelos de cartel, etcétera, ou o enlace á página web da Secretaría Xeral de Igualdade onde está albergada toda a documentación ao respecto do programa Mega do ano 2021 e calquera dúbida que vos poida surdir la facedes chegar xa máis concreta. Eu non teño moito máis que dicir neste momento e si máis o que dicía un pouco Eva e é que vos anunciamos que imos facer o cuarto encontro de emprendedoras do programa Mega que se vai a celebrar en decembro do ano 2021. En concreto, ímolo a facer casi seguro, se non hai máis cambios de última hora polas asendas da conselleira ou do reitor, pois vai a ser seguramente o venres 17 de decembro e vai a celebrarse casi seguro de unha forma simultánea, presencial, pero tamén con retransmisión en directo. E aí seguramente nos podamos coñecer dunha forma un pouco máis próxima. Grazas a todas e moita sorte no vosso emprendemento. Oxalá que estes 18 meses nos que imos estar máis en contacto sexan satisfactorios para o vosso negocio, para vos, e que todo vaya bien tamén desde o punto de vista económico. Grazas a todas vos e sobre todo grazas a Eva, grazas a Rosana, grazas a Octavio que nos está axudando aquí todo o rato e a Secretaria Xeral de Igualdade e a Vicerreitora da Universidade de Santiago de Compostela. Grazas.